Boa tarde á xente toda que nos está a ver. Comezamos agora a sesión da tarde e pronto, vamos comezar aquí coa participación do Jaime Fernández Castro, que xa esteve connosco o ano pasado e que neste ano nos vai falar do cerco de Medulio na literatura política galega contemporánea. E pronto, vou vos dicer entón como é que vamos facer durante esta tarde. Cada un dos palestrantes ten 3/4 de hora, como costumamos ter tamén en Pitões. Por tanto, esta palestra será máis ou menos até as 16:45, sí? E a seguir temos, sen pausa, temos a participación do Mateo Fontán. E só no fin das dúas palestras pois teremos o noso tempo de debate, ali por volta das 17:30, das 5:30, hora continental, 4:30, hora de Portugal. Convido-vos a todos os que estades vendo esta sesión a través do YouTube, do canal do Despertador do Sono, do TS, pois deixardes as vosas preguntas, comentarios no chat, que da mesma maneira que fizemos de mañá, pois transmitiremos aos convidados, aos palestrantes, no fin das dúas palestras. E entón, para non roubar xa máis tempo ao Xaime, dou-te a palabra. Sí? Veña, obrigada. Ok, de acordo. Bon, pois, nada, pois obrigado primeiro ao DPS por a convite outro ano aquí nestas xornadas, que, como os ten dito moitas veces, casi ao sur das Illas Británicas e gaélicas, digámoslo así, é casi dos maiores encontros, ou casi o máis importante, en algunhas veces, do tema, da cuestión céltica. Eu penso que é interesante todas estas palestras e toda esta comunidade que fomos construindo pois ao longo de todos estes anos. E, bon, pois, hoxe, digamos, a nosa palestra vai focada en dúas cuestións primeiras que vou introducir. Vai ser a cuestión do Medulio, do Monte Medulio, como símbolo un pouco da cuestión nacional galega e como no século XX, visto desde a perspectiva de diferentes colectivos políticos ou de algunha obra literaria, pero que realmente ten un valor esencialmente político. Por exemplo, que falamos de literatura política, tanto aquí metemos tanto manifestos como artigos, como, sí, algún cancioneiro, algún libro de poesías, como algunhas, e incluso proclamas políticas, que consideramos que, bueno, pois, teñen un factor tanto de revisar o que aconteceu hai 2000 anos, a derrota e martirio e suicidio heroico final das tribus galaicas, e a súa interrelación, digamos, cos procesos políticos da idade contemporánea que viviu a Galiza. Como vai estar acoutado, basicamente, o que é o período entre o 1900, entre o primeiro nacionalismo galego moderno, a partir das Irmandades da Fala, o primeiro independentismo que nace en Habana, bueno, pois, co Comité Revolucionario Redista Galego de Foucault Gómez, e sigue despois, nos anos 20 e 30, pois, tanto con xente da Sociedade Nacionalista Pondal de Bos Aires, da revista Fouce, como con sectores das mocidades galeguistas, e as relacións que tuveron, pois, hasta os anos 30, tamén cos sectores do Partido Galeguista, e tamén despois como ese mito do Medulio, non mito, como esa realidade do Medulio tamén, mitificada, é utilizada como acicate, como ariete de resistencia simbólica durante a guerra contra o fascismo español, e está no imaginario galeguista e tamén no imaginario, pois, dos sectores vencellados cas milicias galegas antifascistas. E rematamos, pois, un pouco ca visión que hai desde o exilio, despois da derrota
republicana, de derrota tamén do galeguismo nos anos 30, a visión cae pois, destes temas tamén no galeguismo do exilio, focado basicamente en dous autores, Luis Seoane e en Florencio Delgado Gurriarán, que está un pouco tras do chamado cancioneiro da loita galega dos anos 40. E bon, pero primeiro de todo gostaríamos, por iso temos aquí esta pequena placa, gostaríamos establecer un paralelismo. Primeiro, vamos, antes de falar destes movimentos dos textos que consideramos máis significativos, vencellados, pois, coa temática esta, tanto do Medulio como dunha especie de celtismo revolucionario, ou celtismo insurxente, e tamén da importancia que tuvo en todo este sistema nese mesmo período o proceso independentista na Irlanda, e incluso as relacións que tuveron ata certo punto pois, con outros movimentos nacionalistas rupturistas dos países célticos, os anos 20 e 30. Antes de nada, tamén queremos facer aquí un pequeno paralelismo, pois un pouco, porque, bon, como a cuestión do Medulio, pouco simbólicamente, tamén arqueolóxicamente, non foi escavado de todo, e como tamén aínda non está moi claro en onde pode estar, é un dos grandes enigmas da nosa historia. Bueno, nos vamos dar aquí algunha cousa que nos pensamos, e outros sectores actualmente vencellados tamén co herredismo galego, ou sobre todo cos últimos descobermentos arqueolóxicos relacionados naquela época, pois é con algúns documentos, con outros elementos da memoria oral popular de certas zonas, pois daríanos certos indicios, non probas concluíntes, non vamos a facer aquí un gran descubrimento sensacional, mas creemos que eses indicios pois, poden levar a algunha cousa. Mas, voltando ao que estábamos, según o Medulio, por exemplo, pois para nós, basicamente, ten un significado na idade contemporánea de agitación e de vocación, un pouco tamén de exemplo de galeguismo indómito, para entendernos, ou de animar a continuar a resistencia, ou de glorificar o martirio heroico pola patria, que sería así a maior funcionalidade que tuvo en todo este século. Non tanto esta idealización ou esta necesidade dunhos heróis fundadores ou dunha especie de data gloriosa ou fundacional, é algo que basicamente pois, en todos os nacionalismos europeos do século XIX, tanto de Estado como sin Estado, pois se desenvolve, non? Quer dizer, podemos ver, por exemplo, pois o caso de Vercingetorix nas Galias, que é do que vamos falar agora, e o tema do descubrimento do campo de batalla da Alesia e todo o que significou desde o Segundo Imperio francés ata despois da liberación da ocupación nazi po discurso de construcción nacional do Estado francés. É un caso parecido máis contraposto, nunca mellor dito, contraposta a outra beira do Rin, é o que pasa con Arminio e a batalla do bosque de Teutoburgo contra os romanos, po nacionalismo alemán romántico, e tamén despois po Segundo e po Terceiro Reich. E tamén, bueno, o que pasa con Boudica na Britania, o que pasa con tamén os dacios na época os reis dacios, pois, cando é, por exemplo, a República Socialista Romena, ou cando é anteriormente xa a final do século XIX. Entón, bueno, é o caso de Viriato, evidentemente, en Portugal. É o caso de Numancia, na España, digamos, castellana, aunque, bueno, con todas as súas particularidades propias. Pois ben, como nós ese campo de batalla, ou ese último campo de heroísmo nacional, non o temos escavado por esas historias todas polo devir histórico da nosa patria e pola febleza, en parte, bueno, pues tamén sobre todo sociolóxica do noso movimento nacional de liberación ou do noso movimento nacionalista, pois, bueno,
claro, tendo en conta que bueno, pues, sempre houve unha hostilidade por parte dos poderes dominantes aquí na Galiza para cualquier cousa que tuvera que ver con isto, e sobre todo o celtismo fora de temas folclóricos ou de temas eruditos, ya en algunha época nos últimos 30-40 anos ou no franquismo, nen eso, pois, claro, sempre foi, nunca mellor dito, un factor incómodo pro discurso do poder que domina a nosa patria. Bon, precisamente para contrastar, pois, isto é polo que falo primeiro do tema este da Alesia, que foi utilizado desde o século XIX, desde o Terceiro Imperio Francés, cando se crea en 1858 a Comisión para a Topografía da Galia, con orzamento especial para as excavacións e exploracións, é que vai precisamente confiarlle o Napoleón III nesta época, pois eso, do primeiro nacionalismo romántico do século XIX, nas primeiras grandes construccións nacionalitarias e todos estes discursos, vai confiar precisamente a unha comisión que van escavar pois, todos os puntos que falaba Xulio César no de Velo Gálico, non? Que decir, a Xergovia, o Monte Bebré e varios puntos máis. E precisamente, bueno, aí vai haber unha disputa bastante grande no propio Estado francés, que dura hasta mediados do século XX, porque, bon, o que se consideraba o primitivo un primitivo lugar onde estaba o campo de batalla da Alesia, pois despois atopouse noutro sitio máis ben, que onde está hoxe, bueno, pois onde se pode visitar hoxe todas as excavacións, en Alise-Saint-Terrain, está na zona da Borgoña, e, bueno, pois o que primeiro era unha cuestión basicamente de orgullo imperial, con Napoleón III, despois da derrota da Franza do comezo da Terceira República Francesa, que vai ser o momento de máis da escola pública laica obligatoria e de todo o que se chama a educación nacional no Estado francés, o proceso de maior centralización e de maior represión que hai contra as outras identidades culturais e nacionais do hexágono francés, a época da súa expansión colonial, pois tamén, claro, coincide tamén que a derrota e a perda da Alsacia-Lorena diante do segundo imperio alemán, é donde precisamente a Alesia vai ser utilizada, e o destino tráxico de Vercingetorix vai ser utilizada precisamente en modo revanchista e en modo tamén como martirio loxo, como exemplo de loita e resistencia pois, desta Franza que se atopa derrotada, mas que quere preparar, bueno, pois eso, o seu desquite. E bon, pois Alesia entón torna-se aí o arquetípico da derrota e así podemos ver, por exemplo, en algúns textos escolares, como un cai de 1887, Le Tour de France pour deux enfants, a volta da França por dúas crianzas, unha historia que se publica en 1877, onde dous irmãos van recorrendo a zona alrededores da Alsacia, reivindicándoa, e, bueno, pois aí empezan co tema de a historia de Francia empeza directamente con Vercingetorix, e aparece así, un xoven gaulés, nascido na rexión da Auvernia, resolveu expulsar os romanos da súa terra natal. El falou con tanta elocuencia sobre o seu plano aos seus compañeiros que todos xuraran morrer a someterse ao dominio romano. Ao mesmo tempo, colocaran ao xoven guerreiro á súa frente e lle deran o título de Vercingetorix, bueno, rei de todos os guerreiros, o que significa xefe. E, bueno, pois con isto xa empezan aí a considerar, pois eso, a Vercingetorix o primeiro herói nacional da Franza, e consideran todo este incluso vaise facer ceremonias antes da Primeira Guerra Mundial, vanse facer ceremonias alrededor da zona do Monte Auxois, onde se cree que estaba o primeiro, onde se cree que se localizara o campo de batalla originario do cerco da Alesia, e, bueno, pois todas esas ceremonias vanse facer unha especie de zona de peregrinación nacionalista laica, pois de todas as elites locais, políticos, académicos, estudiosos, artistas, prelados incluso, e onde, bueno, se levan rapaces, crianzas, para ler poemas patrióticos, sempre cun punto moi anti-alemán, e, bueno, onde máis ou menos, bueno, pues, se tenta, pois eso, criar unha especie de utilizar o que pasara hai 2000 anos como un punto de
reagrupamento e movilización nacionalizadora. Evidentemente, despois, cando xa ven a Primeira Guerra Mundial, isto xa é, pois, o máximo, non? Quer dicir, na época da batalla de Verdun, na época da batalla do Marne, cando isto deles non pasarán, pois van a utilizar literalmente a un dos investigadores e de arqueólogos que estuvera traballando precisamente antes da Primeira Guerra Mundial alá, Jules Toutain, cun libro para facer opúsculos, como por exemplo un que é Heróis e Bandidos, Vercingetorix e Arminio, que é un libro un opúsculo de 1916, onde basicamente os dous, que ao fin e ao cabo foron os dous que se importaron o Imperio Romano, un perde e outro gaña, Arminio, na batalla de Teutoburgo, ou gaña primeiramente, pois ao final a derrota de Vercingetorix é máis noble, máis digna, máis interesante, máis bela que o que fixo Arminio. E volven a utilizar todo isto como arma contra o Imperio Alemán. Así, por exemplo, dice este investigador, non? Quer dizer, a comparación é facilmente xustificada. Ambos querían libertar a súa patria do dominio romano, pero Vercingetorix nunca deixou de lutar como soldado. En ningún momento do seu relato César fai a menor represión a Vercingetorix ou as súas tropas. Os dous adversarios luitan, por dicir así, abertamente. Nunca hai traición, baixeza ou deslealdade. Arminio, por outro lado, representa a crueldade natural dos alemáns. Son traidores, son pérfidos na execución, son feroces, son vis no tratamento inflixido aos vencidos. É dicir, pois, como nunca mellor dito, a historia como instrumento de guerra reaproveitada sempre como ferramenta para, como se fora un canón ou como se fora unha ametralladora ou como se fora a aviación. Neste caso, pois, sirve para acirrar os espíritus contra o inimigo. E despois, tamén no Estado francés, vai pasar que, novamente, esta cuestión da Iglesia da Galia vai ser reutilizada outra vez cando a Terceira República cae, en maio e xuño de 1940, diante do Terceiro Reich, e cando, a Franza queda partida, e precisamente vai haber aí dúas liñas. Como precisamente nesa partición da Francia, a zona libre, e a Franza colaboracionista de Vichy, Xergovia, que era as excavacións que había alrededor do campo de batalla de Xergovia, onde ganaran os gauleses a batalla antes de ser derrotados despois definitivamente no cerco de Alesia, 53 a.C. versus 52 a.C., Vichy vai utilizar esa victoria de Xergovia con actos que o propio Marechal Pétain, por exemplo, unha ceremonia oficial o 30 de agosto de 1942, onde membros da Lexión Francesa e o propio Marechal e todos os ministros de Vichy van crear nun relicario dunha especie de cripta que se fai lá en Xergovia, van levar de todo o Imperio francés, de todas as colonias, toda unha especie de flores, de ofrendas para, como dicía o propio Pétain, os lugares onde se respira o espírito da Franza, onde se preserva a memoria daqueles que fixeran a súa grandeza. Básicamente, compensar a derrota militar, pois, con vitorias hai 2000 anos. Non tanto, alí Santarém, a Borgoña, quedaba baixo a zona de ocupación alemá. Entón, aí é onde se vai utilizar, precisamente, ese discurso para o discurso do Consello Nacional da Resistencia Francesa, o discurso de De Gaulle, e, precisamente, van dicir que Vercingetorix foi o primeiro resistente francés. É precisamente por iso, cando, no ano 49, vemos esta placa que aparece aquí na pantalla, donde, nunha nova reviravolta, como agora xa empezan a estiñar as feridas da guerra, e como convén, está empezando a Comunidade Económica Europea e a reconciliación franco-alemá pouco a pouco, que vai o Tratado de Roma en 1957, e todo o que é este discurso da unidade europea,
Entón, aquí xa cambiamos outra vez, sí que toda esta zona do campo da Lesia vai haber ainda unhas excavacións, vai haber un gran, que ainda se pode visitar hoxe, un gran museo nacional, pódese ver todo aí, todo o cerco, está unha reconstrucción do Oppidum, etc. Pero agora o que interesa é a reconciliación de todos os europeos e volver a Grecia e a Roma como un pouco como base da unidade, bueno, base desa nova comunidade europea. E así, pois nunha estación ferroviaria, ainda se pode ver hoxe, que hai perto de Alix-Saint-Terrain, en Lom, pois a inscripción pon 1949. Nesta planicie, há 2000 anos, a Galia salvou a súa honra opondo-se ás lexións de César ao chamado de Vercingetorix. Após da derrota das súas armas, reconciliada co vencedor, unida, defendeuse das invasións xermánicas, aberta ao coñecemento da Grecia e de Roma e desfrutou de 3 séculos de paz. É dicir, aquí, ao fin e ao cabo, pois, según os intereses digamos, das elites políticas que crean o Terceiro Imperio, a Terceira República, e despois da liberación, a Cuarta e a Quinta República con De Gaulle, según os intereses políticos, pois, os mortos de 2000 anos, pois Vercingetorix van sendo utilizados contra Roma, contra Alemania, pola paz, pola reconciliación, contra Petén, contra o que faga falta. E despois, bueno, pois, un pouco para establecer este digamos, para contextualizar isto, para ver que o noso, digamos, que esta, digamos, reconstrucción do celtismo galaico, este uso político do celtismo galaico, pois é o mesmo que fixeron noutros moitos sitios na mesma época ou nos mesmos paralelismos, con intereses diferentes. O que sí que é interesante no noso caso é que, como somos unha nación sin Estado, ou somos unha nación que nunca chegou a ter unha hexemonía, digamos, as elites políticas nacionalistas nunca chegaron a ter a hexemonía, e como decimos, somos unha nación que en boa parte está partida, amputada dunha parte do seu territorio, sobre todo na faixa leste. Pois, bon, todos estes discursos, pois aquí sempre estuveron máis vencellados, por un lado, si a historiografía do século XIX, o propio Bichetto, o propio Morguía, varios outros arqueólogos e estudosos do século XIX, pois falan moito da cuestión do medulio, mas realmente o seu uso político, o seu emprego mobilizador, agitativo, vai comezar a partir precisamente das Irmandades da Fala, tal como nos entendemos, e vai estar vencellado fundamentalmente pois aos sectores máis arredistas ou aos sectores máis militantes, que son os que, claro, defenden máis a idea do sacrificio heroico, a idea do conflito, do combate, da resistencia, e non do pacto pois co invasor ou co ocupante, neste caso, pois, o Estado español. Bon, nós agora vamos pasar aquí un pequeno plano, que hai un pouco máis adiante, que hai do que nos queremos, que nos parece ilustrativo, para pasar a outra pequena introducción do asunto, que é a cuestión de que, bon, o medulio, evidentemente, nunca foi descoberto, ou nunca foi investigado por todas estas eivas estruturais que falamos antes, mas acho que non tanto é bastante, que nós creo que podemos dar aquí, cos últimos descubrimentos que houbo, un eco que se ten falado, polo menos nos círculos que me movo eu, ou no que estuve aí, incluso hai aí un artigo de 2018 do Galiza Libre, un dos portais así do independentismo galego actual, que, bueno, falando nunha serie que teñen de artigos, dúas persoas que levan o tema nunha serie que teñen de artigos sobre a historia militar ou a memoria militar da Galiza, pois desde o Douro ao Medulio se chama o artigo basicamente, pois investigando, pois, sobre todo os achádegos que houve nestes últimos 15-20 anos por parte de campamentos de marcha romanos na zona central oriental da Galiza,
o Bierzo, bueno, nas comarcas, digamos, da Galiza administrativa e da Galicia redenta, do Bierzo e do Eunavia, etc., pois, bon, é bastante significativo, como vemos aquí, que hai unha cousa que penso que pode dar a lugar a certo debate, mas que ten unha certa lógica. Se vemos o plano da Galiza, e vemos onde se van descubrindo que estes campamentos son campamentos estivais de marcha, campamentos onde os exércitos romanos, sobre todo, as columnas que viñan, polo que sabemos, con Antistio e Furmio, polo ano entre o ano 25 e 22 antes de Cristo, que viñan por todo o que sería o curso medio do Miño, a zona do Sil, e que chegaron ao que sería, pois, Lucus Augusti despois. Sabemos que hai un campamento onde se atoparon as moedas, estas que as imaxes da Caetra, cas que se pagaban as lexións romanas, que está no alto de Garabolos, a saída de Lugo, en dirección na estrada que vai á Cruña, o sea, o que era o antigo Brigantium. Mais despois, pola zona da depresión de Sarria, dos Montes do Páramo, hai 2 ou 3 puntos, a Chá de Santa Marta e a Monte do Estrollo, sobre todo, perto do Miño, que se cree que aí puderon estar unha especie de agrupamento logístico importante para lexións, con capacidade para miles de efectivos, e que coinciden bastante ben, además a un día de marcha, tanto de Lucus Augusti como uns dos outros, e que coincidirían bastante ben, pois, como puntos de reagrupamento para ir cercar todo o que sería a zona entre os Ancares, o Courel, o Bierzo e a Serra da Lastra, toda a zona do Valdeorras. Tampouco podemos esquecer que o propio edicto de Bembibre, que se adopta, non, de 15 antes de Cristo, do propio emperador Octavio Augusto, fala, non, cando os pameobriguenses, unha das pequenas grupiños que hai aí entre os usarros e os guigurros, pois dalles unha especie de premio, porque dice que son os únicos que colaboraron con Roma mentre os outros estaban en guerra total. E, bon, pois, claro, toda esta zona que coincide, ademais, despois, con outra zona que se vamos vendo, estes campamentos, a Granda das Xarras, a Recachá, a Serra da Casiña, todo pola zona entre Balboa, o sur da Eunavia, Ibias e todo eso, pois o que vamos vendo é que parece que hai como unha liña aquí de cerco de todas estas zonas que estamos falando nós, como se houbera unha especie de operación pacificadora ou a necesidade de cercar ou agrupar moitas tropas para iso, que non creo que fora para facer un picnic, evidentemente. Entón, pois, bon, nós aí, ademais, sabemos, e cítase nese artigo tamén, que a finales de 1894, un romance popular nun galego moi arcaico, que se cree que algunha xente o sitúa incluso no século XIII, recompilado por Álvaro de la Braña, fala, pois, dun romance recollido pola zona alrededores do Valdeorresa, alrededores da zona da Serra da Lastra, onde, pois, solemos agora aquí todo, citan uns cantos nomes e dan uns cantos datos que, como mínimo, na memoria oral popular desa zona ficaron, que é este romance que vamos ler inteiro. Do foron os homes, fillas et peculio, intre a nostas covas do monte Medulio, e pois o Romau a morrer nos veu, morran eles canes nas covas de Momau, no monte Biobra campan nos homes, e porque son poucos, ningún alo sobra. Auxiña Pomares, fortes nos fixemos, e con os paxares nos queimaron vivos. Intre as nostras covas e entre os hortos queidaron os homes toitiños mortos, e nostras mulleres e as nostras fillas queidaron coitadas totiñas cativas, e aqueles lobos do que erlas mordían e elas, pobriñas, xemían. E, ademais, citan uns cuantos lugares que están, precisamente, no límite entre a Galiza administrativa e a Galiza rallana pola zona do Valdeorras. O monte de Biobra, que é a aldea de Pomares, e a zona de Mau. Bon, Pomares está moi próximo desta zona da serra, Biobra está na propia serra, e o Momau tamén se foi chamando moitas veces nesa zona o paso ou ponte do Estreito, que está literalmente
entre o Bierzo e a zona Valdeorras, a zona da Galicia administrativa. Entón, pois, o noso debate fica aberto, fica inconcluso, mas é certo que toda esta zona ten dous puntos interesantes tamén con respecto ás fontes clásicas que falaba, non? A Minion inminente, perto do Miño, se entendemos que perto do Miño é que utilizan estas zonas do páramo, esta zona do Alto Miño, como punto de reagrupamento para despois unha campaña punitiva contra as tribos galaicas asturicenses que se reagrupan nesta zona de aquí, nestas serras todas, e se entendemos pois tamén o tema do suicidio heroico dos Teixos e todo, toda esta zona aquí da Enciña da Lastra, dentro do Courel, a Tobal de Orras, toda esa zona está enzada de bosques de fragas de teixos ancestrais, e a súa propia orografía tamén serviu despois no século XIX para as guerrillas contra Napoleón, e serviu tamén nos anos 40 toda esa zona para guerrillas contra desde a Cabreira ata toda esta zona de aquí hacia da Selva, perto aí de Casallo, etc., para Tosancares, zonas bercianas, etc., como tamén guerrillas contra Franco, un maquis bastante importante, pois, hai unhas condicións aí da orografía que para nós pensamos que sí que darían lugar, pois que naquela época, sobre todo, se escapaban do ataque ao castro de Berguido, que sería o Bierzo, ou se reagrupaban aí para algunhas últimas batallas, que serían evidentemente tipo guerrilla, pois coincidiría. Como mínimo, hai algún combate debeu haber, por todo o que contesta a memoria oral popular e polo que fala o edito de Augusto. Que fora ese Monte Medulio ou non, nós tampouco nos metemos a todo. Están as médulas perto, hai todo, pero desde logo que aí houve algunha acción de combate final nesta época da conquista, nós creemos que hai indicios xa bastante interesantes. E toda esta contextualización primeiro do tempo onde se desenvolve esta mentalidade, esta ideoloxía, esta nacionalista radical galega que bebe do tema do Medulio, como os outros nacionalismos europeos contemporáneos, máis os puntos, digamos, xeográficos incluso onde boa parte destes militantes nacionalistas que van defender máis isto, caso de Fuco Gómez dos Ancares e caso despois tamén de Florencio Delgado e Gurriarán do Valdeorras e algúns puntos máis, pois e de outros militantes, por exemplo, da Fouz, que tamén eran da zona do Bierzo, como Vicente Barros ou Arredores, pois é onde vamos agora xa, pois precisamente, xa ao que sería a visión deste tema en varios movimentos sociopolíticos ou en varios intres do noso, dos anos 20 e dos anos 30, vinculados como tentativas revolucionarias independentistas na Galiza, das que non se fala moito, ora ca resistencia antifascista contra o franquismo e os seus aliados nazifascistas, e onde o mito do Medulio se vai reutilizar outra vez para animar o combate e para defender a autonomía recén conquerida da Galiza contra o novo Imperio Romano, que neste caso era o fascismo. Primeiro de todo, vamos ir, ver o que é a historia do arredismo galego nos anos 20 e 30, que está vencellado a figura de Fuco Gómez. Fuco Gómez nace na montaña de Agra, en Ouselle, en 1895, morre despois na Habana en 1972, e digamos, quen está atrás do primeiro independentismo galego organizado, que está vencellado directamente ás ideas celtistas. O referente do orgullo e da combatividade e da resistencia heroica ca suicida dos povos celtas contra o imperialismo romano. Así, por exemplo, o primeiro voceiro que teñen é a Terra Gallega, de 1921-22,
que é o voceiro da Xuntanza Nacionalista Galega da Habana, que é unha escisión ao mesmo tempo da Irmandade Nacionalista Galega Risquiana, onde estaba Foucault Gómez e todos os galeguistas da Habana, e que despois da Coruña era case a máis importante, que había un número de afiliados. Bom, pois, a Terra Gallega, o primeiro número, xa se intitula abertamente como órgao da Xuntanza Nacionalista Galega da Habana e paladín do honor da raza céltica. E neste ansello independentista intersurreccional vai seguir despois o que será o Comité Revolucionario Arredista Galego, Comité Revolucionario Arredista Galego, Perdeu a ligación o Xaime. Vamos ver se se recupera. Sí, perdón, que foi aí un fallo técnico. Non foi, pensamos que non foi un boicot do imperialismo español, pero non sabemos. Bom, que agora, claro, agora empeza o debate bonito. Bom, pois, o arredismo galego... Sí, dime. Teña mensaxe, non? Recórdote que un cuarteño de hora. Sí, no, pero isto vamos agora máis ben e tal. Bom, o Comité Revolucionario Arredista Galego é o sucesor inmediato deste colectivo e vai estar vencellado, pois eso, a figura de Foucault Gómez e, bueno, pois xa no seu manifesto, xa o tema do celtismo heroico xa outra vez volve sobrancear. En canto aos voces xenerosos que temos que verter o noso sangre pola patria e buscar o seu esplendor, ou poremos ir por todas as partes que a terra ergueita co corazón latexante de ledicia e a conciencia tranquila dicindo moi outo. Ainda guardamos semellanza con nosos pais celtas, ainda conservamos as súas calidades de homes cívicos e bélicos. Irmáns galegos, a patria chámanos ao combate. Xuremos por ela vencer ou morrer. E tamén nesa época sabemos que este Comité Revolucionarista Galego está inspirado no referente da Irlanda, que neses mesmos anos, entre 1916 e 1923, vai ter o levantamento de Pascua de 1916, os seus mártires, a guerra de guerrillas despois do IRA entre 1919 e 1922 contra o dominio colonial británico, despois a guerra civil entre os sectores máis posibilistas que asinan un tratado cos británicos e os sectores máis republicanos revolucionarios que se opoñen, e, bueno, pois toda esa vía armada insurxente e a renascencia céltica na Irlanda, pois claro, iso vai ser o referente, o espello primordial pro arredismo galego que nace aí na Habana. E cada máis sabemos que, por vía da Irmandade Céltica de Madrid e de Fermín Penzol e de outros sectores da Irmandade Nacionalista Galega, tiñan tratos directos ca delegación republicana irlandesa que había na península, con Mrs. O'Brien, que era representante, que despois estuvo vinculado cos sectores republicanos máis radicais na Guerra Civil Irlandesa, pero que tiña tratos con Fermín Penzol, que ao mesmo tempo se carteaba tamén con Foucault Gómez, e que incluso despois nos anos mediados anos 20, xunto cos irmáns Illa Couto e con outros sectores así do galeguismo emigrado máis radicalizado, van intentar crear unha especie de grupos secretos, de grupos clandestinos, e incluso aliados cos sectores máis aberchales en Euskal Herria, a Berri, con Estat Catalá de Maciá, e incluso ca Internacional Comunista e con sectores republicanos irlandeses exiliados en París, nos anos 20. Que van a todas as cousas aquí que nunca se trataron de todo como se deberían. Tamén despois, a FOUCE, a Irmandade Nacionalista Galega en Bos Aires, crea despois, en 1926, un grupo, a FOUCE, que tamén vai estar ben sellada a toda esta ideoloxía, a toda esta idea panceltista, e un dos seus elementos máis clarificadores aí vai ser un artigo sobre este tema que aparece en 1934, un artigo de Antón Zapata García, un dos poetas así galeguistas máis importantes, nacionalistas, que están vencellados con esta sociedade, e que directamente o artigo non deixa lugar a dúbidas.
intitúlase, aparece en maio de 1934, non sei se se ve por aquí ben, intento poñele aquí para que sexa ampliado, é a salvadora esencialidade do suicidio na altivez céltica. E, basicamente, pois aquí o que cita claramente é iso, que hai que no pobo galego, desa esencialidade, pouquísima existe polo que se vai ollando, mas supoñendo que hai o gallá, admitindo que existise na súa conciencia, na maioría dos galegos, pero sin aflorar a tona do espírito, sería o caso de que os vosos xenerosos foran escultacando, cateando na procura de tan autoben que, poida ser, insistimos, fica na cerna, na ánima cerna, como fica na terra o radio santador, e só precisando sementes claras e máis traballadoras para facer o milagro, os futuros patriotas galegos podan desenterralo para que alume e sande a tantos servos galegos que desconocen a esencialidade do verbo sopondaliano, que en serve ese vil. Voltar á práctica espiritual dos nosos antergos, ainda con novos anos, módulos e troqueis, voltar esa grande vontade que nos nosos irmáns de raza, Eamon de Valera e Terence Masweeney, alcalde de Cork, foron boureles salvadores da patria irlandesa. E se non fora, polo menos derantes de ollarse escravos, saber morrer como morrer quería o guerreiro patriota. E esa salvadora esencialidade do sacrificio, da heroicidade do suicidio da altivez celta, que confiamos fondamente esperanzados, se espalla aínda máis entre nós, pois é preciso chega aínda o momento señalado polo Vargo de Bergantiños de quen son os devanditos versos estes ou outro santo e seña. Agárdovos na esquiva e dura proba que zais en tempo breve. E tamén ese mismo espírito independentista da Pondal vaise demostrar ese espírito tamén de certo carácter destemido, non? De valor a desesperada, vaise demostrar non só na palabra, senón na práctica en dous contextos. O 25 de xullo de 1936, xa cando a Galiza está baixo o golpe e o terror fascista español, un membro da Fouce, Bieito Fernández, saca o Manifesto de Grou, unha aldea na zona da Limia, onde chama, basicamente, imprimio, xa digo, no medio de paseos, fusilamentos, represión, lobos falanxistas da xente, como dice outro, a tiro limpo ca población, militares tomando esa zona, pois eles salen, imprimen e reparten un manifesto independentista ao pobo de Groi chamando a defender a República Galega. Claro, despois Bieito Fernández acaba na zona de Castro Leboreiro con outros moitos exiliados galegos. E despois hai o caso de Sé, outro marte, Sé de Corsáns, que é outro membro da Sociedade Nacionalista Pondal que resiste, fai sabotaxes, volta de Bos Aires, onde traballaba como xastres, en 1935, presidente da Sociedade Agraria na zona de Salvaterra de Miño, na súa aldea, e resiste, primeiro, cas armas, e despois, ata que o prenden na clandestinidade e o fusilan en febreiro de 1937, pois resiste cas armas o golpe militar fascista español. E, bon, son dous exemplos, coidamos, bastante interesantes, pois desta mentalidade dos anos 30 heroica. Mentalidade que tamén se vai repetir despois nas milicias populares gallegas e en voceiros CAI vinculados, pois, como el miliciano gallego e Nova Galicia, que están vincellados tanto ao galeguismo, que está aí castelado no medio, como o comunismo galego, tras destas milicias que se integran despois na División 11, baixo o mando do outro galego inmortal, o general Enrique Lister, e, bueno, donde tamén vamos ver, pois, algúns, por exemplo, manifestos, típicamente, pois, chamando tamén ao medulio para resistir. E onde o propio Ramón Cabanillas, por exemplo, vai sacar un romance, chamado Romance de Loita, onde, que vamos ler aquí, que tamén é incitando os milicianos galegos a loitar, que é que aparece nun dos primeiros números de Nova Galiza, revista íntegramente en galego, editada en Barcelona polos antifascistas galegos, e onde colaboran Castelao, Dieste, etc. E que sería este? Os loitadores galegos por Ramón Cabanillas. O sangue de Galiza floreceu nunha rosa
esa flor é a milicia que nesta nova aurora abreus ao solo orballo tinguida de luz roxa. Seus fillos son os rexios lexionarios de outrora, son os vos lexionarios que loitaron con gloria no cume do medulio da forte terra nosa, contra as lexións de ferro da avasallante Roma, como no tempo antergo, tamén temos agora diante de nosos fillos da sanguiñenta loba. E xa despois, acabada a guerra e perdida a guerra, vamos citar aquí xa para rematar un texto de outro fillo de Valdeorras, do outro fillo desa zona que falamos aí, onde pensamos que pudo haber algo, se non foi o medulio, foi desde logo algunha refrega contra o Imperio Romano, e que é o chamado Cancioneiro da Loita Galega, editado polo Partido Galeguista en México en 1943. O que nos interesa aquí, máis que nada, é o prólogo. Florencio Delgado Gurriarán, alias Nadel, é parte destes exiliados, tamén resiste cas armas na mão o golpe fascista, no 36, consigue despois chegar á zona republicana, está lá nas unidades de armamentos e tamén participa na batalla do Ebro, e despois, cando se exilia en México, participa na elaboración deste cancioneiro da loita galega que está dedicado a todos os guerrilleiros e mártires da causa nacional, empezando por Alexandre Bóveda, Víctor Casas, etc. E o interesante aquí é que no prólogo hai dous pequenos treitos que son bastante interesantes tamén desta idea meduliana que falábamos antes. Os celtas que poboaron a nosa terra estaban dotados dunha organización guerreira notável. Eran guerreiros por gorentar aos deuses e pola necesidade imperiosa de defender os seus eidos. Mas non ían á guerra empurrados polas cobizas conqueridoras nin poseídos polas forzas do mal. Combatían cos ledices dos deportistas e levaban os bardos cobrindo de poesía as campañas guerreiras. Non houbo pobo, e si falan as crónicas, máis namorado da independencia e da liberdade. Ningún pobo sentiu tanta vergoña da escravitude. No monte Medulio preferiron morrer, non salvou ninguén a ter que aturar en a escravitude. Foi o primeiro e máis glorioso cintilo da conciencia nacional galega. A pesares do noxo imperial dos románs, a súa resistencia foi inigualável e o seu sangue cobreu amoroso a terra sagra que os creou Ceibes. Morreron sorrindo entre a admiración dos vencedores que non puderon aplicar as cadenas opresoras. Morreron dando gracias aos deuses e abenzoando a morte que os ceibaba de ser escravos da Roma saballadora. O seu sacrificio foi luzada da nosa liberdade aínda non conquerida. Entón, creo que este cancioneiro, xa despois no exilio, é que, non chegou a distribuirse moito aquí na Galiza, pero sí que foi importante, sobre todo no galeguismo emigrado en México e en toda a xente que estuvo alrededor da revista Vieiros, como Luis Soto, que despois transmitiría parte deste legado de resistencia, de patriotismo, ás novas xeracións nacionalistas que xa nos anos 60 e 70 agroman alrededor da Unión do Pobo Galego e de todo o que sería o nacionalismo popular galego contemporáneo. E nós aquí pensamos que esta introdución así primeira, coidamos que é útil para abrir un pouco máis coñecemento sobre os usos e reusos deste exemplo de bravura de hai 2000 anos para seguir tentando libertar e defender a nosa terra hoxe por hoxe. E remato, como dicía Castelao, no escudo que diseña precisamente nesta época da guerra e que aparece precisamente en Nova Galiza, denantes mortos que escravos. Viva Galiza Ceibe. Obrigadísima, Xaime, obrigadísima. Eu própria tenho algum comentário que eu vou guardar para o debate. Algum comentário, pronto, que, enfim, isso. Mas obrigadíssima pela claridade da tua exposição e a quantidade de dados que sempre dás e também articulados. Obrigadíssima. Então, até xa. Então, como vos tinha dito, pronto, vamos ouvir as duas palestras unha a seguir a outra e depois recollemos os vosos comentarios,
preguntas e demais. Por tanto, pergunto ao Vítor, estamos... Mateo, xa estás aí. Sí, ahora. Pronto. Entón, o Mateo... A palestra do Mateo versa sobre dos deuses aos santos, sobre vivencias celtas na celebración do Corpus Christi e a religiosidade popular. Vou-te dar a palabra, me senti tamén, quero agradecer a Saga toda a colaboración que nos foi dando durante todos estes anos, porque de mañá cando falei de todas as entidades que nos apoiaban, realmente non me lembrei de vos e ten sido un apoio fundamental. Por tanto, en ti agradezo a Saga e agradezo a ti a túa disponibilidade. Por tanto, temos novamente 45 minutos, o tempo é todo teu. Vale, pois, bo día, boa tarde xa a todos e a todas. Estou moi ledo e profundamente honrado de poder participar nestas jornadas que xa acadan a súa 15ª edición e que son todo un exemplo do compromiso cultural e tamén social que une estas dúas partes, non? A Galicia e Portugal, que, bueno, sabemos que conforman en moitos aspectos unha mesma realidade identitaria, non? Sinto certa mágoa de non poder estar neste día tan especial, como xa dixeches, María, aquí en Galicia, o Día das Letras Galegas. Recomendo, como a ti, na xornada da mañán, redescubrir ou descubrir a Begoña Camaño. Pois sinto certa mágoa de non poder estar en Pitóns, esa terra tan velida, porque sabemos que, bueno, esta edición vai se celebrar de forma online. Eu nunca din unha palestra de forma online, espero que non haxa moitos problemas técnicos e que os duendes da informática non fagan moitas falcatruadas, non? Como ben dixeches, non veño un pouco en representación da Sociedade Antropolóxica Galega, animado polo seu presidente, Rafael Quintía, a que, bueno, sobradamente coñecido por todos vós, pola súa directa participación nas jornadas e tamén pola súa extensa e gran obra non escrita. Eu aseguro vos que non vou estar a súa altura, pero participo con moita ilusión. Xa vamos a empezar co tema, porque voulle pedir ao Vítor que maximice a miña presentación, xa me biche de socareto. Teño moitísimo material, vime un pouco arriba, entón vou ter que ir moi rápido falando ou lendo e tamén teño que ir eliminando obligatoriamente algún que outro aspecto, non? Ben, eu que son arqueólogo de profesión, coido que compre situar o coñecido debate entre o que poderíamos denominar con certa simplificación a celtifilia e a celtifobia dentro da arqueoloxía galega e por extensión, pois, case peninsular. Por unha banda, a corrente celtófila tende a enfatizar, ás veces de maneira excesivamente expansiva, a existencia dun mundo celta moi amplo e culturalmente homoxéneo no que Galicia aparecería como unha peza destacada dun gran conxunto atlántico céltico, por así dicirlo. Pola outra, posición que se ten denominado celtófoda ou, se prefire, máis escéptica, subliña a necesidade de limitar o uso do termo celta ao estritamente demostrable desde a cultura material e a documentación histórica, evitando proxeccións identitarias posteriores. Este debate, pois, debo situarme con claridade nunha posición máis próxima á prudencia interpretativa. E se me permite a honestidade intelectual, teñome inclinado en ocasións cara a unha lectura máis ben pouco celtista no plano estritamente arqueolóxico. É dicir, considero que o rexistro material por si só non sempre permite afirmar con seguridade a existencia dun mundo celta, por así chamalo, definido nos termos nos que ás veces se populariza. Con todo, esta prudencia arqueolóxica non debe confundirse cunha negación global de determinados elementos culturais. Ao contrario, é necesario subliñar a existencia dun substrato de filiación céltica que se fai especialmente perceptible noutros campos do coñecemento. Así, na lingüística, por exemplo, sabemos que a presenza de elementos léxicos estruturais de orixe celta é evidente e amplamente aceptada. Do mesmo xeito, desde a antropoloxía, certos patróns culturais e, sobre todo, a persistencia de tradicións vinculadas á religiosidade popular permiten albiscar un horizonte simbólico que pode ser interpretado, canto menos en parte, como herdeiro dun fondo celta. Agora ben, este horizonte non pode entenderse de maneira illada nin exclusiva. Trátase máis ben dun espazo cultural complexo no que confluen distintas capas históricas, pois un substrato indoeuropeo máis amplo, unha profunda romanización e, claro está, finalmente unha reelaboración medieval importante que en moitos casos reinterpreta e reorganiza esas tradicións previas. En definitiva, máis que falar dun mundo celta puro,
ou dunha negación absoluta do mesmo, tal vez sexa máis rigoroso referirse a un proceso de longa duración no que diferentes influencias se superpoñen, se mesturan e se transforman ao longo do tempo. Por iso, o título da miña palestra tal vez usira un celtismo excesivamente marcado, mesmo un certo entusiasmo que na realidade non pretende ser tal. A miña intención é outra que a de intentar detectar algúns elementos na celebración do Corpus Christi, sobre todo no ámbito peninsular, de Galicia e Portugal, que poidesen entroncar con todas as súas limitacións formais con certos trazos vinculados coa denominada cultura céltica atlántica. Porque efectivamente tiña preparado un capítulo tamén sobre os santos célticos, vime moi arriba, xa digo, entusiasmeime, que xa non vou a falar, xa vai a eliminar en ese, quería tratar un pouco máis en profundidade ese sincretismo, no? con todo o que supón. Pero bueno, porque efectivamente se hai unha palabra que deberíamos comezar a apoiar a nosa reflexión, esa é precisamente a de sincretismo, non? Neste senso, máis que pensar en sustitucións abruptas, semella máis aceitada falar de procesos de continuidade e transformación nos que antigos significados non desaparecen por completo, senón que se reorganizan e adquiren novas lecturas no contexto da nova religiosidade dominante. O que propoño entón é unha lectura atenta de certos elementos festivos e rituais asociados ao Corpus Christi que poderían conservar en forma moi diluída ou reinterpretada ecos de tradicións máis antigas. Non se trata en ningún caso de afirmar unha continuidade lineal, ni moito menos dunha supervivencia pura de formas culturais prerromanas ou célticas. Trátase máis ben de observar como determinados xestos, estruturas simbólicas ou prácticas comunitarias poden ser mellor comprendidas se se consideran dentro dese longo proceso de sedimentación cultural que caracteriza ao noroeste peninsular. Desde esta perspectiva, o Corpus Christi preséntase como unha festa especialmente interesante, precisamente pola súa capacidade de integrar elementos litúrxicos cristiáns con expresións populares de forte carga simbólica, nas que a comunidade, o espazo e o ciclo natural seguen a ter un papel central. É neste punto onde certas lecturas comparativas, sempre con prudencia, sen caer en excesos interpretativos, permiten propoñer hipóteses de traballo suxestivas sobre posibles resonancias con antigos universos simbólicos de matriz atlántica. Ben, para comprendermos as posibles reminiscencias celtas presentes en prácticas cristiás posteriores é imprescindible achegarse, aínda que sexa de maneira necesariamente sintética, a forma na que os povos celtas concibían ao mundo, a cosmovisión celta. Non estamos ante unha religión estruturada no sentido moderno do termo, con dogmas fixos ou textos canónicos, senón ante un sistema de crenzas profundamente integrado na vida cotiá e no medio natural. Neste marco, a natureza non era simplemente o escenario no que se desenvolvía a existencia humana, senón o propio centro da experiencia religiosa. Os bosques, por exemplo, eran percibidos como espazos sagrados, auténticos lugares de tránsito entre o humano e outro mundo. Non eran simples masas arbóreas, senón ámbitos de relación co invisible, onde determinados claros ou árbores singulares podían funcionar como puntos de encontro ritual. As fontes e mananciais eran igualmente obxecto de especial veneración, como sabemos, asociados tanto a propiedades curativas como a significados simbólicos de renovación, fecundidade e regeneración vital. En moitos casos vinculábanse a divindades femininas como Sirona ou Epona a estes mananciais e a estas augas. No ámbito galaico non contamos con documentación tan explícita como na Galia ou Britania, aínda que si existen abondosas evidencias arqueolóxicas de culto ás augas, ofrecéndose ofrendas en fontes, en ríos e mananciais, así como tamén aras dedicadas á Navia ou ás ninfas, o que permite propoñer unha base religiosa común dentro do ámbito céltico atlántico. Do mesmo xeito, montañas, penedos e determinadas elevacións adquirirían un valor especial como puntos de proximidade simbólica ao ámbito celeste, funcionando como verdadeiros eixos entre o mundo humano e o sagrado. Non existía, polo tanto, unha separación ríxida entre naturaleza e sobrenatural. O sagrado, digamos que non se situaba nun plano afastado, senón que se manifestaba de maneira inmediata na propia paisaxe. Outro dos elementos fundamentais desta cosmovisión era a concepción cíclica do tempo. A vida religiosa organizábase segundo o calendario estacional e as transformacións da natureza,
O movemento solar, os ciclos agrícolas e a alternancia das estacións marcaban os ritmos da comunidade. O tempo non se entendía como unha sucesión lineal, senón como unha renovación constante, na que determinados momentos do ano funcionaban como limiares especialmente sensibles entre unha orde e outra. Neste contexto, sitúanse celebras como Beltane, unha das festas máis significativas do ciclo celta, asociado ao comezo da estación cálida e a plenitude da vida vegetal e animal. Estas festividades posuían unha forte carga simbólica de renovación, fertilidade e protección comunitaria, incorporando elementos como o lume purificador, percorridos colectivos e accións ritualizadas destinadas a garantir a orde, a abundancia e a protección fronte ás forzas desestabilizadoras. Esta dimensión colectiva resulta pois especialmente relevante. A comunidade non só celebraba, senón que literalmente ordenaba e consagraba o espacio mediante o tránsito ritual. Procesións, percorridos, delimitación simbólica do territorio funcionaban como mecanismos de protección e renovación, reforzando a cohesión social e a vinculación entre comunidade, entre a paisaxe e a divindade. Neste contexto non resulta extraño que figuras liminares, máscaras, representacións do caos ou escenificacións da victoria da orde sobre o desorde aparezan reiteradamente asociadas a momentos festivos e de tránsito estacional. O interesante, desde unha perspectiva comparativa, é observar como moitos destes principios, a sacralidade da paisaxe, a ritualización do tempo segundo os ciclos naturais, a dimensión purificadora do percorrido colectivo ou a dramatización simbólica da victoria da orde sobre o caos, pois non desaparecen necesariamente co proceso de cristianización, senón que poden ser reinterpretados e integrados dentro de novas formas de expresión religiosa, mantendo en ocasións unha sorprendente continuidade estrutural. Ben, traio unha breve contextualización sobre o corpus, traía unha moito máis grande, pero como me teño que cinguir ao tempo e ao guión darei tan só unhas breves pinceladas. Non sabemos que a festividade do Corpus Christi, ou Corpo de Deus, é unha das celebracións máis destacadas do calendario litúrxico da Igrexa Católica e ten como obxectivo principal honrar o sacramento da Eucaristía, é dicir, a crenza na presenza real de Cristo no pan consagrado. Porén, a súa orixe non se atopa nos primeiros séculos do cristianismo, senón nun contexto histórico concreto da Idade Media, no que a devoción eucarística foi adquirindo unha importancia crecente. O xurdimento desta festividade sitúase no século XIII, na cidade de Lieja, un importante centro religioso da época. Ali viviu a religiosa Juliana de Cornillón, que tivo un papel fundamental na promoción dunha festa específica dedicada ao Santísimo Sacramento. Segundo as tradicións transmitidas, Juliana defendía que a Igrexa debía contar cunha celebración que exaltase de forma especial a Eucaristía, algo que ata entón non existía como festa independente. Bueno, algunhas ideas foron gañando apoio progresivamente ao longo do tempo, dos séculos. Por destacar algunhas datas, en 1246 o Bispado de Lieja autorizou a celebración da primeira festa de Corpus Christi a nivel diocesano, ou no ano 1264 o Papa Urbano IV instituíu oficialmente a festa do Corpus para toda a Igrexa Latina mediante a bula Transitorus de Hoc Mundo. A partir deste momento, a festividade comezou a expandirse rapidamente por toda Europa durante os séculos XIV e XV, aclarando tamén, a parte da religiosa, unha dimensión moi notoria, pública e social. Estas procesións adquiriron un grande simbolismo, non? No caso da Península Ibérica, especialmente en España e Portugal, o Corpus tivo un desenvolvemento moi destacado, non? Durante a Baixa Idade Media e Idade Moderna converteuse nunha das festas máis importantes do calendario religioso e tamén social. Cidades como Toledo, precisamente foi en Toledo onde temos documentada a primeira procesión española do Corpus no 1280, en Sevilla foi no 1282, Barcelona no 1319 e 20, etc. Non entanto, o máximo pulo acadouse coa Contrarreforma e a partir co gallo do Concilio de Trento e a posterior reafirmación da doutrina eucarística impulsada pola Iglesia Católica, non? Se nos referimos a Galicia, a lenda sitúao no 1366, pero lenda aparte, non? Documentalmente as primeiras referencias datan do século XV, 1437, se temos un Corpus en Ourense, tamén moi temperá en Pontevedra, e despois, non haberá case localidade que non teña o seu Corpus, non? Lugo, Mondoñedo, Noia, Allariz, Baiona, Betanzos, Bouzas, Ribadavia, Vigo, etc.
En cidades como Santiago e Compostela ou Pontevedra, onde vos estuvo a falar, pois o Corpus ten unha grande relevancia histórica, aínda hoxe. Non só é unha manifestación de fe, senón tamén unha expresión da organización social e do prestixio urbano, non? O Corpus converteuse nunha das datas religiosas máis importantes do ano arredor desta festividade, non só surdiron novas manifestacións protagonizadas sobre todo polos gremios, senón que tamén se incorporaron outras tradicións máis antigas, algunhas procedentes das festas pagás da primavera e do ciclo de maio, fortemente vinculadas ás flores e aos froitos, o que para algúns autores amosa un posible pervivencia de elementos simbólicos de raíz céltica. Bueno, un exemplo especialmente significativo atopámolo nas penlas. Son nenas ricamente ataviadas que bailan diante do Santísimo sobre os ombreiros das mulleres, as que se coñece como as burras. Esta tradición consérvase actualmente en Redondela, aínda que aparece registrada históricamente na maior parte das vilas e cidades de certa relevancia. A súa existencia documentase xa nos séculos IX e X, moito antes da institucionalización oficial da Festa do Corpus, o que evidencia a capacidade desta celebración para integrar costumes e rituais anteriores. Na actualidade son poucas as freguesías galegas que non celebran a procesión, rematada en moitos casos coa bendición das sementeiras mediante a custodia, práctica que lembra a antigos cerimoniais das rogativas, Vicente, ata non hai moitos anos. Tradicionalmente, nas poboacións máis grandes, ademais da procesión, desenvolvíanse outros actos, especialmente de carácter lúdico, vinculados coa festividade do día ou de maneira máis amplia coa propia religiosidade popular. En Portugal a celebración do Corpus tamén tivo unha grande relevancia histórica, especialmente a partir da Idade Media, cando se converte nunha das festas religiosas máis importantes do calendario. Non temos, por exemplos, como o de Valença do Miño, no ano 1444, ou no arcebispado de Braga dende 1477, a cidade de Porto dende 1496, en cidades, como xa digo, esta mesma de Porto ou Lisboa, as procesións do Corpus foron durante séculos actos de grande solemnidade. Un dos trazos máis característicos da celebración en Portugal foi a implicación das confradías e corporacións profesionais que desempeñaban un papel fundamental na organización dos actos. Co paso do tempo, a celebración do Corpo de Deus non só mantivo o seu carácter religioso, senón que tamén se conservou nun elemento de identidade cultural en moitas localidades, especialmente en Europa e América Latina, como traio aí na imaxe, neste afamado Corpus de Cusco. E así, a súa celebración, digamos, segue sendo hoxe unha expresión viva da tradición católica, aínda que adaptada aos contextos sociais contemporáneos. A importancia non vou falar xa das medidas de control. Unha celebración que durou tantos anos, pois veuse sometida a diferentes vicisitudes, obviamente, pois tivo medidas de control e regulación en aspectos, tiñan un componente teatral e didáctico a celebración do Corpus moi importante, moi presente en boa parte de Europa durante a Idade Moderna, e producíronse legislación ao respecto, non? Pois podíamos citar ao mellor que o 30 de agosto de 1790 o rei Carlos IV promulgou unha real provisión pola que se decretaba a supresión de correr novillos e touros de corda polas rúas, non? Traio aí esa imaxe do Allariz, que sabemos que o boi é unha dos personaxes máis principais na celebración do Corpus alaricano, non? O boi, que agora non teño tempo de expandirme niso, non? Traio aí tamén algunhas fotos de diferentes corpus. Está o de Granada, temos aí unha alfombra en Vila do Conde, e temos esa foto maravillosa da oitava, non é no propio Corpus, é na oitava cando se produce en Valverde de los Arroyos esa ancestral danza de 8 danzantes diante do Santísimo, un Corpus super interesante, como é cada un das nosos Corpus que se parecen pola xeografía. Entre as manifestacións máis características do Corpus galego destaca a elaboración das alfombras florais, unha práctica que foi adquirindo progresivamente maior relevancia ata converterse nun dos sinais de identidade da festividade. Estas composicións, realizadas con flores, follas e outros materiais vegetais, dispóñense ao longo das rúas por onde discorre a procesión,
configurando deseños de grande valor artístico e profundo significado simbólico. A súa preparación implica habitualmente unha participación colectiva, de xeito que pois a festa transcende o ámbito estritamente religioso para se converter tamén nun exercicio comunitario de colaboración e identidade local. As alfombras, os tapetes e cruces florais propias do Corpus insírense fundamentalmente nunha tradición cristiá de orixe medieval, aínda que algúns dos seus elementos poden recoñecerse pegadas simbólicas máis antigas relacionadas coas culturas rurais europeas e coa consideración ritual da natureza. A idea de preparar e adornar o camiño destinado ao paso do sagrado mediante flores e vegetación responde a unha expresión colectiva de respecto, beleza e devoción, aínda que en ocasións estas prácticas foron vinculadas de maneira simplificada cunha suposta herdanza céltica. Resulta máis rigoroso, digamos, interpretalas como resultado dun proceso de sincretismo cultural, no que o cristianismo integrou e resignificou costumes populares anteriores ligados aos ciclos agrarios e ás festividades estacionais da primavera e do verán. Outro dos elementos tradicionais asociados ao Corpus son as cruces floridas, documentadas en diversas localidades galegas, entre elas Pontevedra, non? Bueno, non falarei dese significado en Pontevedra, bueno, históricamente eran dous, representando as dúas históricas parroquias de Santa María e San Bartolomé. Ademais da súa función representativa, estas cruces contribuían á sacralización do espazo urbano, marcando visualmente o itinerario procesional e reforzando o carácter excepcional da xornada. O uso de flores naturais, particularmente especies de forte impacto visual e boa conservación, como son os carabeis, respondía non só a criterios ornamentais, senón tamén simbólicos, ao asociarse coa pureza, coa beleza efémera e coa idea de ofrenda. Do mesmo xeito que as alfombras, estas composicións forman parte dunha concepción da arte popular ou efémera, ligada á transitoriedade. Son creacións, digamos, destinadas a existir únicamente durante o tempo da celebración e cunha finalidade esencialmente ritual. Así, as cruces floridas pois non desempeñaban exclusivamente unha función decorativa, senón tamén simbólica e representativa, articulando a relación entre fe, organización comunitaria e identidade local. Compre sinalar que este tipo de ornamentación non foi exclusivo de Galicia nin de Portugal. Noutras cidades da península, pois como Toledo, é frecuente a instalación de arcos vexetais destinados igualmente ao engalanamento e á sacralización do espazo urbano. Pola súa parte, as primeiras alfombras coñecidas adoitan responder a composicións xeométricas e de inspiración barroca executadas a partir dun deseño previo marcado no chan e posteriormente cubierto con flores e vegetación. Traio aí algúns exemplos. Co paso do tempo, estas prácticas evolucionaron cara a formas cada vez máis complexas e elaboradas, xerándose incluso certa competitividade entre barrios e localidades onde se valoraba a originalidade e a riqueza estética das composicións. Se en épocas pasadas a súa elaboración recaía principalmente en familias, en grupos veciñais ou círculos de amizade, na actualidade adoita ser resumida pois por asociacións culturais, colectivos veciñais ou entidades especificamente organizadas para tal fin. Desde unha perspectiva simbólica, as alfombras florais cumpren unha clara función ritual, transformar provisionalmente a rúa nun espacio preparado para o tránsito do sagrado. A rúa convértese así nun lugar limpo, perfumado e solemnemente ornamentado para o paso do Santísimo Sacramento. Precisamente a súa condición efémera reforza esta dimensión cerimonial, pois a beleza concíbese como algo creado para un momento único e irrepetible, convertendo o espazo urbano nunha manifestación compartida de fe, tradición e identidade colectiva. Algúns investigadores teñen sinalado que estas formas de arte efémera poderían conservar ecos de tradicións precristiáns, vinculadas ao valor ritual da natureza ou ao uso simbólico das flores, ramas e outros elementos vegetais en celebracións comunitarias. No ámbito galego, esa hipótese adoita relacionarse co chamado sustrato cultural céltico e coas prácticas asociadas aos ciclos agrícolas e estacionais, nos que a natureza desempeñaba funcións protectoras, purificadoras e propiciatorias. Con todo, semella máis aceitado falar dunha reelaboración cultural realizada polo cristianismo medieval que integrou estas sensibilidades previas dentro do calendario litúrxico e lles otorgou un novo significado. Na actualidade, en Galicia, pois gozan de especial recoñecemento as alfombras de Ponteareas que podemos ver de outras localidades como Redondela ou Bueu, non?
Tamén na Península Ibérica pois destacan especialmente as de Sitges, en Barcelona, ou nas Illas Canarias, nomeadamente as de La Orotava, que trouxen unha foto, esta precisamente desta elaboración de alfombras na Orotava, nas Islas Canarias. Fora do ámbito hispánico, pois tamén poderíamos destacar ou salientar a tradición italiana, non? Nesta feitura de alfombras. Esta é unha imaxe que traio aquí outra alfombra que está diante dun altar portátil. Os altares portátiles en Pontevedra erguíanse onde paraba a procesión. A procesión tiña de diferentes paradas, en cada parada erguíase un altar portátil, tamén era un recurso de arte efémero no que non me vou deter tampouco. Entre os distintos personaxes e elementos singulares asociados á celebración do Corpus destaca a figura do céntulo, unha presenza de carácter enigmático e pouco documentado en comparación con outras manifestacións máis coñecidas da festa. A súa existencia está fundamentalmente ligada á tradición oral e presenta variacións segundo as localidades, tanto na súa denominación como na súa caracterización. No contexto do Corpus, o céntulo aparece como unha figura integrada no dispositivo ritual da procesión, participando na significación pública da festa e contribuindo á construcción simbólica do espazo sacralizado. A súa función pode entenderse dentro do conxunto de personaxes que nas celebracións populares actúan como mediadores entre o cotián e o sagrado, marcando unha transición entre ambos ámbitos. Neste sentido, resulta pertinente poñer en relación con outras figuras da cultura festiva galega, especialmente coas máscaras do Entroido, como poden ser os periqueiros de Lazo, os cigarros de Verín ou as pantallas de Sinzo de Limia, coas que se comparte certos trazos estruturais. Mentres que no Entroido estas máscaras encarnan a inversión da orde, a transgresión e o exceso, no Corpus a súa presenza insírese nun marco dominado pola solemnidade relixiosa, aínda que sen renunciar a elementos escénicos e simbólicos que favorecen a participación colectiva e a expresión identitaria. Desde unha perspectiva máis ampla, este tipo de figuras poden vincularse con antigos sustratos simbólicos europeos asociados a celebracións estacionais nas que a natureza, os ciclos agrícolas e os rituais comunitarios desempeñaban un papel fundamental. O uso de máscaras, o ruído producido polas chocas ou os cencerros e os comportamentos burlescos ou provocadores poderían cumprir funcións como afastar o mal, protexer a comunidade ou sinalar o paso entre ciclos temporais. Aínda que o céntulo se insire plenamente no marco do Corpus, o seu comportamento e simbolismo remiten a esa dimensión liminal na que conviven orde e desorde. Este carácter tamén se observa noutras máscaras do ciclo festivo peninsular, como eran aqueles zarrones que eran unha subcategoría os zarrones medievales eran unha subcategoría de sograres medievais, non? Ou tamén como nos referimos aos propios personaxes do Entroido galego, ou tamén zamorano, en fin. No caso de Pontevedra, esta figura está documentada polo menos desde o século XVII. Descríbese como un personaxe de natureza satírica e profana que acompaña a procesión en relación con outras expresións festivas, como era a coca ou as danzas procesionais. O céntulo, tamén coñecido nalgúns lugares como Feno ou Diabrete ou Choqueiro, mesmo en Pontevedra, pois coñecíase polas dúas maneiras, Choqueiro ou céntulo, presentábase pois como un home disfrazado de demo, con careta e traxe farraposo, provisto de chocas ou cencerros que facían ruído ao seu paso. Ademais, portaba vexigas de vacas ou porco infladas, coas que golpeaba ou incomodaba ao público, xerando unha interacción directa cos espectadores. Estas figuras non se limitaban ao día da procesión, senón que podían aparecer días antes, percorrendo as rúas e burlándose de viandantes, comerciantes e veciñanza en xeral. En Pontevedra, que o céntulo desempeñaba tamén funcións específicas dentro do cortexo. Dirixía os movementos da nao, que era unha embarcación simbólica vinculada ao gremio de mareantes, acompañaba a coca e relacionábase cos chamados demos das vexigas. Noutras vilas atopamos variantes desta figura, como o Tena, en Ribadavia, ou os Diabretes, en Redondela, que cumprían funcións semellantes. Segundo recolle Xosé Filgueira Valverde, en Pontevedra o céntulo saía xa desde o día da Trindade e permanecía activo ata o Corpus, exercendo unha función claramente burlesca. Interactuaba especialmente con tendeiros e comerciantes e gozaba de certos privilexios tamén rituais, como recibir alimentos, peixe ou outras viandas, para ele o seu séquito, mantido polos mareantes.
Bueno, a súa caracterización reforzaba o seu carácter inquietante, non? Levaba unha careta de madeira recuberta de pel de cabra, con cornos, mentres que o traxe de liño escuro dunha soa peza presentaba decoracións con animais como lagartos, sapos ou serpes, configurando unha imaxe híbrida próxima ao monstruoso. A súa función dentro da festa era introducir unha certa dose de desorde controlada. Interrompía danzas, provocaba o público e establecía un contraste evidente entre o solemne e o grotesco. Este papel encaixa coa lógica de moitas celebracións tradicionais, nas que o caos simbólico é finalmente integrado ou superado pola orde ritual, reforzando así o significado religioso da festa. Desde o punto de vista interpretativo, foi relacionado con tradicións de longa duración, que van desde as farsas medievais ata posibles ecos de prácticas máis antigas. Algúns autores teñen sinalado paralelismos con figuras burlescas europeas, os diablos, tolos ou mascarados, que introducen o elemento caótico dentro da ceremonia. Incluso se ten suserido de maneira hipotética a existencia de reminiscencias prerromanas ou célticas, especialmente no relativo a figuras liminais vinculadas ao desorde ritual e á mediación simbólica entre mundos, aínda que estas interpretacións deben considerarse, como sabemos, con cautela. Seguindo estudos como os de Xerardo das Airas, estas máscaras, o orixe destas máscaras podían ser en orixe representacións vinculadas á fertilidade, ás renovacións da natureza ou á protección da comunidade e acabarían sendo identificadas co demo na tradición cristiá, integrándose en festas como Corpus dentro dun marco religioso e xerárquico. De feito, en diversas tradicións europeas, as máscaras aparecen asociadas a rituais de expulsión do mal, da fame ou das calamidades, así como a prácticas propiciatorias vinculadas á fertilidade da terra. Nalgúns casos presentan formas zoomorfas ou antropomorfas e realizan accións imitativas relacionadas co traballo agrícola ou coa abundancia. Nun contexto interpretativo, o céntulo pode entenderse como unha figura que conserva transformados e reinterpretados certos ecos destas antigas prácticas simbólicas, non? A súa presenza no corpus exemplifica a convivencia de elementos religiosos cristiáns con tradicións populares de longa duración, nas que a natureza, a fertilidade e a protección comunitaria ocupaban un lugar central. Así, lonxe de ser un elemento anecdótico, o céntulo constitúe unha peza significativa dentro do sistema simbólico das festas tradicionais, actuando como mediador entre pasado e presente, entre o sagrado e o profano, ou entre a orde establecida e a súa momentánea subversión ritual. Ben, para falar da coca, da tarasca, habería a mellor que invitar ao profesor Claudio González, que foi o que máis a estudiou polo miúdo, non? En diferentes traballos, pois a coca de Pontevedra, de Coruña, a de Monsao, tamén a de Betanzos, e, bueno, plasmou nese libro mítico que é a coca e o mito do dragón todo o seu saber sobre o tema, non? É recomendable sempre a súa lectura. Entre os elementos máis significativos ou singulares, non recoñecibles, asociados á celebración do Corpus, en Galicia destaca a figura da coca, coñecida noutros territorios peninsulares como tarasca. Trátase dunha representación monstruosa de aparencia zoomórfica habitualmente identificada cun dragón ou ser fantástico, integrada tradicionalmente nas procesións e festexos do Corpus como encarnación simbólica das forzas do mal vencidas polo Santísimo. Por toda Europa, foi frecuente incorporar ás procesións do Corpus unha imaxe móvil e a miúda montada sobre rodas que representaba unha serpe ou dragón. Esta figura funcionaba como símbolo visible do demo e das forzas demoníacas derrotadas pola presenza real de Cristo na Eucaristía. A manifestación simbólica do mal mediante figuras dracónicas é, porén, moi anterior á propia institución do Corpus, quedando definitivamente vinculada ao cerimonial cristiá cando Mamerto de Viena instalou no século V as procesións das rogativas en Francia, nas que xa aparecen referencias a serpes ou dragóns simbólicos asociados á expulsión ritual do mal. Na maior parte dos territorios europeos esta figura recibiu o nome de tarasca, mentres que en Galicia tamén, en Portugal, a coñecedes, non se consolidou coa denominación de coca. Sobre o nome habería bastante que falar, é un tema moi importante o da toponimia, pero vouno pasar para ir avanzando e que non me coma máis o tempo. Os primeiros testemunhos documentais da tarasca vinculadas ao Corpus pois situámolos en Francia, en Flandes ou nos Países Baixos entre os séculos XIV e XV.
En Galicia, por exemplo, a coca aparece documentada históricamente pois en Ourense xa en 1437, en Pontevedra 1552, e despois en adiante, non? Santiago non hai localidade que non tivera case a súa coca, non? Santiago de Compostela, Coruña, Betanzos, Ribadavia, Tui, Bayona, Noia. Bueno, de feito, algunhas localidades desenvolveron mesmo denominacións propias. Por exemplo, en Ribadavia, a coca chegou a ser coñecido como a becha. En Betanzos, a antiga coca, non a actual, pois era coñecida como camelo. A súa difusión en Portugal foi igualmente extraordinaria. Poucas cidades ou vilas pareceron históricamente dunha coca, o dragón procesional, non? Documentámola en Porto, en Lisboa, en Coimbra, en Braga, en Évora, en Guimarães, en Setúbal, en Penafiel ou, por suposto, en Monsáo, non? Entre outras. Na actualidade, non tanto, só perviven de maneira especialmente salientable as tradicións de Redondela e Monsáo, convertidas en auténticos referentes patrimoniais dunha tradición galaico-portuguesa compartida. A organización da coca recaía tradicionalmente sobre distintos gremios urbanos. En Galicia adoitaba estar vinculado co gremio dos zapateiros, mentres que en numerosos lugares correspondía aos gremios de mareantes, os outros colectivos profesionais executar a danza de espadas, encargada simbólicamente da súa derrota. Esta estrutura ritual reforza a interpretación da coca como representación do mal vencido, reproducindo iconográficamente modelos ben coñecidos da tradición cristiá, como pois a loita de San Miguel ou de San Xorxe ou San Xurxo contra o dragón. A pervivencia portuguesa máis interesante é precisamente a de Monsáo, non? Durante a festividade do Corpo do Deus continúa celebrándose anualmente o combate ritual entre San Xurxo e o dragao, identificado localmente como coca, tamén a chaman Santa Coca ou Coca Rabixa. Constitúe a única gran coca portuguesa que logrou, digamos, atravesar os séculos malia perder progresivamente parte da súa antiga configuración procesional. A coca actual de Monsáo mide aproximadamente 5 metros de longo e 2 de alto, presenta a cabeza metálica de folla de lata, un corpo formado por armazón de madeira que está recuberto por unha lona pintada de verde que imita as camas, ten ás de morcego, cabeza de galo con crista, orellas e un longo rabo rematado nunha punta afiada. O peteiro ou mandíbula parece armado con dentes pronunciados. Tradicionalmente era manipulada desde o interior por 2 homes, mentres outros varios asistían externamente, especialmente durante o combate, para facilitar os seus movementos e acometidas. Antigamente a cabeza xiraba e mesmo botaba fume pola boca, incrementando o efecto espectacular e ameazante da figura. Xunto co San Xurxo abre a procesión vespertina, mentres pola mañán percorre as ruas da vila esta coca, deténdose simbólicamente nas tabernas para pedir viño, detalle que introduce unha dimensión marcadamente popular e carnavalesca. Rematada a procesión, ambos encamíñanse ao recinto feiral onde ten lugar o combate ritual. Un mozo caracterizado como San Xurxo, vestido de cabaleiro, con capa púrpura, casco, escudo coas armas de Portugal, lanza e espada, pois enfrontase a coca, primeiro coa lanza e despois corpo a corpo coa espada, non? Nunha loita ritual que o seu desenlace coñecida de antemán. Sabemos que ao final o monstro pois vai morrer, ferido na gorxa e vencido, non? Definitivamente. Só entón a vila recupera a orde ata o seguinte corpus. Particularmente interesante resulta a tradición segundo a cal San Xurxo debe previamente arrincarlle a corca determinados adornos ou brincos no que residía simbólicamente a súa forza vital. No caso de Redondela, esta dimensión resulta ainda máis evidente, pois a coñecida lenda da coca presenta unha estrutura notablemente autónoma respecto do relato cristián estrito. A narración segundo a cal a criatura ascendía anualmente pola ría para raptar mozas e era finalmente vencido polos veciños armados con espadas, pois carece na súa formulación esencial de componentes especificamente religiosos, máis alá da súa posterior integración no marco festivo do corpus. Esta relativa autonomía narrativa converte a coca redondelá nun caso particularmente subsistivo, a funcionar case pois como unha coca pagá. Isto é unha criatura monstruosa inserida nun relato local de confrontación entre comunidade e forza exterior sen mediación xeográfica inicial. Autores teñen sinalado que esta iconografía cristiá podería superpoñerse a esquemas simbólicos moito máis antiguas, pois a figura do dragón derrotado aparece amplamente estendida no ámbito indoeuropeo, etc.
Neste sentido, o motivo do dragón vencido non constitúe unha singularidade do cristianismo medieval, senón que se inscribe nunha tradición simbólica de moi longa duración. A coca, neste horizonte comparativo, debe entenderse non só como un elemento folclórico ou anecdótico, senón como parte dun imaginario europeo de longa duración, no que confluen tradición cristiá, teatralidade procesional e posibles sustratos simbólicos máis antigos. Xa sei que vou mal de tempo, traía aquí tal. Bueno, aquí, teño que dicir nestas fotos está a Coca de Ventazos actual, que é unha obra de César Lombera, pero a antiga non ten nada que ver. Esta actual sai na procesións patronais de San Roque, non sei polo Corpus. E tanto a Coca de Redondela como a de Monsao viñéronnos a visitar en Pontevedra, traio aí as fotos, cando nunha celebración de Feira Franca. Iba a traer a colación a isto para empalmar con este capítulo un algo dos santos e os dragóns que ten moita chicha, para así dicilo, co sustrato céltico, pero bueno, como me come tempo vou eliminar este capítulo. Bueno, pois xa sabemos, non, que figuras como a de San Surso ocupan un lugar central, tamén Santa Margarita loitando contra a Tarasca, ideas como que a do medievalista Philip Walter, que propoñen que moitas narracións haxiográficas e artúricas deben ser lidas como reescrituras cristiáns de estruturas míticas preexistentes, nas que o combate contra o monstro funciona como rito de paso e reorganización simbólica do caos. Tamén tiña pensado traer a obra de Aurora Lestón, que traballou moito este tema e ten ideas moi interesantes, non? Pois, a conexión da tradición céltica atlántica resulta especialmente evidente, non, co tema do dragón. Conserva un dos conxuntos tamén de seres de a doncela, porque, segundo a autora Lestón, pensamos en dragón, temos a evocar relatos heroicos, un monstro, unha doncela en perigo e un cabaleiro salvador. Pero esta estrutura remite en realidade a modelos máis antigos. Galicia, nese senso, constitúe un núcleo fundamental do imaginario, non? Pois temos moitas narracións, como sabemos, de Mouras encantadas, e a súa presencia en paisaxes megalíticos suxire unha continuidade simbólica coa sacralidade do territorio anterior á romanización e á cristianización. O propio Rafael Quintías ha dito, non, que o tema da loita contra o serpe e o dragón é unha das estruturas narrativas máis estudadas pola antropología comparada. Xa vou rematando, e a recta final, só pido un minutiño pouco de paciencia, para falar de outro aspecto, xa que non vou, aquí temos a Sandonato. Sí? Mateo, sí. Acaba, non te preocupes. Vale. Non te preocupes. Vale. Eu dábate así, polo menos até 40, non sei, uns 5 minutos máis, 6. Moi ben. Vale, pois graciñas, sí. Porque é que é moi interesante. Temos aí na pantalla San Donato pugnando co dragón, sí, vou falar entón de dous aspectos máis, non, para completar eses elementos que forman parte do corpus. Un sería o dos gigantes e cabezudos, non? Pois a súa incorporación ás procesións do corpus non pode entenderse únicamente como ornamento ou entretemento popular, responde máis ben a unha longa tradición europea de teatralización do poder, do caos e da alteridade dentro do calendario festivo. Os gigantes, pola súa propia morfoloxía desproporcionada, evocan a presenza de forzas que exceden a escala humana. Na tradición medieval, adoitan representar reis, continentes, figuras bíblicas ou tipos étnicos, escenificando simbólicamente a universalidade do cristianismo sometida á supremacía do Santísimo Sacramento. Porén, desde unha perspectiva antropolóxica, tamén poden ser interpretados como supervivencias ou reformulacións de antigas mascaradas e cultos procesionais vinculados á fertilidade, á protección comunitaria e á dramatización cíclica da orden fronte ao caos. O xigante non é só unha figura decorativa, non? Entón é unha encarnación do liminar, do extraordinario, daquilo que, digamos, que pertence ao ámbito do mito. Neste contexto resulta especialmente significativa a presenza documentada en Redondela da imaxe xigantesca de San Cristovo, acompañando a procesión do Corpus. A propia axiografía do santo contribúe a esta asociación. Cristovo é descrito como un xigante bondadoso, bonachón, encargado de transportar viaxeiros dun lado a outro do río, ata que un día leva sobre os seus ombreiros ao propio neno Xesús. Esta iconografía, coa figura sobredimensionada portando o neno, favoreceu a súa lectura como protector da infancia e dos camiñantes. No caso de Redondela,
é coñecido popularmente como o xigante de Redondela, e San Cristovo aparece representado levando a neno Xesús sobre o ombreiro esquerdo e porta un báculo que é un piñeiro novo enteiro, ás veces incluso coas raíces visibles, mentres as súas polas están adornadas con lazos de seda. Durante o percorrido, os devotos trataban de alcanzar estas polas desde fiestras e balcóns, atribuíndolles unha especial eficacia protectora contra tormentas, incendios e outros perigos. A figura recoñecíase tamén capacidade, a la figura se recoñecían outros poderes, por así dicilo, como o de loitar contra a morte súbita, chegando a circular a crenza de que quen contemplaba a súa imaxe non podía morrer ese día. Esta función apotropaica explica non só a súa relevancia procesional, senón tamén o carácter desmesurado da efixe e a frecuente colocación de imaxes de San Cristovo nas entradas das igrexas como figura de limiar e protección. Tamén soían pasar por debaixo desta imaxen os nenos, aqueles nenos que non medraban ou tiñan algún problema para o crecemento. Era un rito no que adoitaban participar a nai e a madriña. Diversos autores teñen sinalado que esta monumental figura de San Cristovo podería interpretarse como unha cristianización de antigas representacións gigantescas de orixe pagá, aínda que non se trata dun fenómeno exclusivo de Galicia. Figuras semellantes estiveron presentes tamén en numerosas localidades portuguesas, ou se desaparecidas en moitos casos, como Coimbra, Porto, Braga ou Monsao, o que revela a ampla difusión galaico-portuguesa deste modelo procesional. Neste senso, autores tamén teñen sinalado paralelismo entre estas figuras e determinadas tradicións precristiás europeas, incluídas as de sustrato céltico. No mundo atlántico, as festas do tránsito estacional adoitan incorporar seres sobredimensionados, máscaras, monstruos ou representacións híbridas que funcionan como mediadores entre a comunidade e as forzas invisibles da natureza. A cultura céltica, especialmente tal como foi reelaborada pola etnografía moderna, atribúe grande importancia ao carácter poroso das fronteiras entre mundos, non? Vivos e mortos, humano e sobrenatural, orde e natureza salvaxe. Os gigantes poden lerse así como ecos transformados deste universo simbólico, posteriormente domesticado e absorbido pola liturxia urbana medieval. Trae aquí tamén un esboto que era nao de Pontevedra, non me vou deter no tema dos esbotos, tampouco é moi relevante para o tema que nos tratamos. Cos cabezudos sucede algo semellante, non? Introducen unha dimensión máis grotesca e carnavalesca. Se os gigantes remiten a magnificencia e ao poder, os cabezudos pertencen ao rexistro da inversión e da sátira social. E agora xa sí que remato tratando só un aspecto máis que o da custodia. Traía tamén de falar de as moitas pezas de uribería, de arte que salpican que os diferentes corpus, que son auténticas maravillas e obras de arte incribles, pero falar simplemente que a custodia do Corpus Christi, especialmente na súa forma radiada de sol dourado, é unha das pezas máis cargadas de simbolismo de toda a procesión e ao mesmo tempo unha das máis reveladoras da capacidade do cristianismo medieval para traducir conceptos teolóxicos en linguaxe visual. A súa forma non é arbitraria, non? O ostensorio ou custodia adopta deliberadamente unha iconografía solar, con rayos que irradian desde o centro onde se expón a hostia consagrada, identificada coa presenza real de Cristo. Esta elección estética cristaliza unha idea teolóxica moi precisa, Cristo como sol de xustiza. Fórmula xa presente na tradición patrística, especialmente desenvolvida na liturxia medieval, onde a luz se converte en metáfora da graza, da verdade revelada e da irrupción do divino do mundo material. Dende unha perspectiva histórica máis ampla, este recurso ao imaginario solar pode entenderse como parte dun proceso de apropiación e resemantización de símbolos preexistentes. Son sen necesidade de postular unha continuidade directa ou lineal, é evidente que moitas culturas antigas, incluídas as do ámbito céltico e atlántico europeo, concederon ao sol un papel central como principio vital, ordenador e regenerador. No mundo romano, cultos como do Sol Invictus xa tiñan articulado unha teoloxía política de luz triunfante, e esa tradición fusionouse progresivamente con simbolismo cristián tardoantigo. No caso das áreas célticas cristianizadas, a pervivencia de lugares sagrados vinculados á luz, aos solsticios ou á sacralidade dos ciclos naturais pode ter contribuído a que este tipo de imaxinería resultase particularmente eficaz e comprensible para as comunidades locais. Nesa tensión entre continuidade simbólica e reformulación teolóxica é onde se sitúa o aporte da potencia visual e ritual do Corpus Christi.
Bueno, con isto vou rematar, traía, xa dicía eu, insenuo de min, un capítulo para os santos celtas sobre Santa Brígida e San Patricio, que, bueno, tamén iba a aproveitalo para homenaxear un pouco tamén a profesora Fernández Albalat, pero, bueno, a súa proposta destaca a idea de que, máis que de falar de supervivencias directas ou continuidades lineais, debemos pensar en estructuras simbólicas de longa duración, non que é o que intentei un pouco establecer. Nada, coas referencias bibliográficas, se alguén tenga en particular interese, pois que se poña en contacto comigo, coa organización, eu lle paso o que quera, ou mesmo a propia presentación, pois con isto, cos créditos das fotos, pola miña parte xa está. Moito obrigado pola paciencia. Obrigadas todas nós, por unha exposición tan rica con tantas imaxes e con tantas chaves tamén para interpretalas e así. Moito obrigada. Entón abrimos agora un tempiño para debate. Eu fui vendo, eu teño tamén algunhas questões. Si, convidamos aquí ao Xaime para participar. Eu teño algunhas questões, mas comezamos aquí con algunhas questões que se nos foron colocando aquí no chat en directo. Comenta aquí, pronto, algúns son comentarios do Xe. Podes participar para comentar aquilo que colocastes, mas espera, déxame colocar, poso só un momentiño, porque a pregunta da Luisa é moito concreta. Luisa Borges comenta aquí, ou pregunta aquí para o Mateo, se o céntulo se pode asociar aos caretos de Podense. Coñeces aquí os... Imagino que sí, non? Os caretos de Podense. Sí, coñezo os caretos. Poderíase, é unha liña interesante, claro que sí, sempre coa prudencia que intento marcar, pois habería que profundizar e buscar esos atributos dos caretos e poñelos en relación con esa figura tan enigmática do céntulo. O que está claro que sí que parece que o céntulo recolle desas figuras asociadas ao entroido, ese pulo, esa sacralidade, ou ao revés, estas figuras do entroido recollen do céntulo para participar no corpus. Sí, é unha liña moi interesante da que non me atrevo a indicar nada máis, porque habería que profundizar no estudo deso. Obrigada, Mateo. Xe? Sí, obrigado, Mateo. Gostei moito da tua exposición. Gracias. Unha exposición moi esquematizada, tiñas moita cuantidade de cousas para dicer en tan pouco tempo. Sí. Foi un traballo inmenso. Parabéns. Grazas. Ia comentar as miñas preguntas. A primeira ia ser para o Xaime, que non é tanto unha pregunta como unha pequena reflexión, que tamén é pregunta. Vamos tamén pola tamén así unha pregunta. E o seguinte, a respecto da localización do medulio, a ver, eu acredito que o medulio ten que estar en territorio ou galego ou leonés. É o que acredito eu. Ten que estar en territorio montañoso da fronteira entre Galicia e León. Pode ser nos Ancares, pode ser no Berzo, pode ser Valdeorras. Esa zona ten que ser a zona onde poderíamos procurar, non? Mas, independentemente do que penseu, sempre caímos todos no hábito de procurar na Galiza de hoxe. Quer dizer, nós sabemos por Paulo Oroxo, sabemos por algúns outros autores, non, que está perto do río Miño, a darnos unha pista, falaba dos galaicos e tal, entón, inmediatamente a nosa mentalidade do século XX e XXI pois fai-nos pensar inmediatamente na Galiza de hoxe. Non, mas hai un autor cántabro, Eutimio Martino, que escribeu un libro hai uns anos, chamase Roma contra Cántabros e Astures, onde narra as guerras cántabras, e nesas guerras cántabras ele lanza unha teoría
pola cual o Medulio, para ele, está na Cantabria, porque ele entende que dentro da actual Galiza non houbo, a guerra chamase Guerras Cántabras ou Guerras Cántabro-Astures. A ninguén na historiografía española se deu por chamar Guerras Cántabro-Asturgalaicas ou Galaico-Cántabro-Astures ou algo así. Non se lles deu, porque nós estamos un poquinho afastados e ocultados por un paradigma que nos apaga, que nos bota a terra por cima, non? Mas ele argumenta que o nome de Miño ten a ver co nome que tiña antigamente o río Deva. O río Deva sei que era o río Minius tamén. Eu discrepo bastante desa teoría, entre outras cousas, porque entre un Minio moito nomeado e moito coñecido desde tempos moi antigos e incluso posteriormente a Roma tamén coñecido e nomeado como o río Miño, e outro máis pequeno e menor como é o Deva, que ainda que lle chamen Minius, penso que os autores penso que se refire máis ao noso río Miño do que o río Cántabro, non? Ora, eu, por exemplo, penso que é unha teoría que ainda non acreditando nela podía haber unha posibilidade, non? Ora, o que eu acredito realmente é que os últimos pontos das Guerras Cántabras foron justamente nas zonas montañosas entre Lugo, Ourense e León. Eu penso que é iso. Já hai tamén o topónimo das Médulas, que se realmente non há nada aí que a día de hoxe podamos achar, é porque houve un monte que se derruiu e non pudo ficar absolutamente nada, porque hoxe está a ruína monte arruinou realmente o monte, non fica nada, non pode ficar ningún tipo de resto, non? Hai aínda outra teoría que fala do Monte Cido, o Monte Cido, dentro do Courel, tamén podía ser. Eu, se teño que dicer o que penso, eu penso que todo este territorio, tanto do Monte Cido como do Monte Medulio, era todo o mesmo territorio na última campaña de reducción dos últimos resistentes. O Monte Medulio poden ser todos xuntos, non? Ese mesmo Monte Medulio pudo referirse ao Monte Sido, que como di a súa palabra Sidos é de quedo, non? Morrer, matar, non? O Monte dos Matados, como quen di así, ou as Médulas, por ser precisamente un topónimo moito parecido a Medulio, non? A miña idea é esa. Non sei se alguén, eu penso que as universidades non se lles deu por tentar investigar, facer percursos por esa rexión da Galiza e León para procurar un lugar posible e facer escavações. Supoño que non, porque aquí non importa nada, que a Galiza non importa. Importa máis cualquier atrapallada que aconteza nun pobo do medio da meseta que o que pode acontecer aquí, non? Mas, independentemente deso, pois non sei, vostede me facer a pregunta xa agora e preguntarlle ao Xaime, así brevemente, qual pensa mellor que pode ser o lugar máis ou menos exacto, ainda que posibilidades hai moitas, pero contanos, Xaime. Esa tamén é a miña pregunta para Xaime. Pero, claro, esta é a pregunta que todo o mundo se fai e é o sitio que todo o mundo reclama. Entón, aquí, por iso digo que nós damos uns indicios polo que máis ou menos, falando en termos arqueolóxicos, o que se escavou nos últimos 20 anos, pois por todas estas zonas do oriente da Galiza e da CAC, oriente da CAC, e da Galiza irredenta, do occidente da Galiza irredenta, de un pouco toda esta zona, estes campamentos temporais romanos, o que sabemos a unhas evidencias arqueolóxicas, pois sí que se sabe que aí, desde logo, houve uns agrocampamentos militares moi grandes, de moitas tropas, e cada máis aproveitan precisamente a zona que hai alrededor do Miño, que sería a zona dos seurros precisamente transmidienses, que é a zona do Monte dos Troios no Páramo, o propio Lucus Augusti, do que sabemos que no 25 a.C. aí estaba a lexión sexta Victoria Victrix, que é unha das que ven seguindo o curso do Miño, xunto ca lexión macedónica. O sea, sabemos que na campaña esta, por toda a documentación que hai, houve 7 lexións. Unha que parte precisamente para Cantabria desde Seguísamo, que é Sasamón, no norte de Burgos. Outra que sigue todo o que é a ruta, máis ou menos polo que sería o Xamora,
dos campos góticos e toda esa zona da meseta, Celtiberia, que son outras dúas lexións, e outra que ven aquí. E aparte tamén unha campaña por mar con flota, é unha das primeiras grandes operacións, eu creo que de armas combinadas, que podemos falar así, non? Unha flota romana que ven desembarcando no que sería perto da que sería o Santander, e que probablemente eu teño unha hipótese, non sei por qué, pero daba a min, que podría ser que probablemente aproveitaría xa Brigantium, tamén para reforzar aí tropas e eso. En que me baso? En que eu penso, a ver, é que está clara unha cousa, hai unha parte da Galiza actual que no época das conquistas da final xa estaba dominada ou pacificada polo Imperio Romano, incluído que sería despois Lucus Augusti. Que está claro que a conquista aquí, na Cantabria e nas Asturias, foi unha cousa, pois, como sempre foi, non divide a tímpera. Non creo que fora moi diferente do que fixeron os británicos no século XIX en Afganistán ou no Hindukush, nin o que facían os soldados, nin o que facía a Unión Americana cos Sioux e cos Lakotas hai 150 anos. Este ano, además, é o 150 aniversario da derrota que tuveron os Lancaster en Little Bighorn e todo eso. Por un lado, negocias con uns, por outro, patas con outros, os que máis se resisten os liquidas. Eu creo que foi máis unha operación de gran pacificación, utilizando todas estas tropas, todo este poder, para reducir estas partes máis rebeldes. Como temos ainda por riba o Edito do Bierzo, e sobre todo, se hai todas estas lendas populares, porque eu estuve recompilando en toda esta última época, a ver se un día faga un pequeno testiño para esta cousa, fui recopilando todas as lendas que hai en castros na zona do oriente de Lugo e do oriente de Ourense, que falan de batallas nos castros, da memoria oral popular. Sean mouros contra romanos, sean moi antigos, caixa unha batalla. E todas as máis importantes coinciden por ese arco. Desde unha cai perto do Incio, que chamaban Balacastro, nunha zona que está perto do Castro Formigueiros, que xa é basicamente a zona que enlaza xa para indo despois as estribacións de Courel, ata todos os que hai despois pola zona aí do Valdeorras e varias lendas máis que hai por aí. E algunha máis que se concentraron tamén pola zona dos Ancares de Courel. E encima temos este romance nun galego moi arcaico, así como as partes latinas, recopilado do século XII, do século XIII, xa hai moito tempo, que dá eses nomes, fala dunha masacre, ademais, en modo como sería realmente, incendios, violacións, pillaxes, últimas residencias e todo, e despois temos todas as crónicas que fan os romanos deso, entón, eu parto de que, con todos estes indicios, e co propio edicto de Augusto, falando de que os guigurros, claramente, excepto os pameobriguenses, que pode ser o ben vibre, ou pode ser unha pequena población que se chama Pombriego, que está na Cabreira, pero casi perto desa zona da Serra da Lastra, a ver, e fala de que agás estes, todos os outros, estaban en guerra, o propio Augusto, no ano 15, que é cando remontan as cousas, eu creo que aquí algo houbo. E concéntrase máis por esa zona, os poucos indicios que temos, concéntrase, pois eso, nesa zona entre os Ancares, os campamentos romanos que se atopan máis por arredores ou os restos que se foron encontrando, a águila que se encontrou no Courel nos anos 60, que era unha águila en unidade, sabemos que houve emboscadas, que é o que faría esta xente, evidentemente, non se iba... Esta xente, porque no caso... A ver, pensemos en termos militares. Tú eres un oficial romano, que zona utilizas se queres asediar se queres atacar o Cantábrico, que zona utilizas da Galiza? A zona central, alrededor do Miño, a depresión de Sarria, a zona que hai da Terra Chá, para reagrupar a un gran contingente de tropas e mantelo. Incluso aproveitando ese promontorio que ten Lugo natural sobre o Miño, que permite un control visual de casi 30 kilómetros, por algo que puxeron aí a muralla. Despois, a ver, todo isto é así. Entón, está claro que aí hai esas agrupacións e desas temos datos. E segundo, se tú eres un galaico asturicense ou todas estas tribus que queres dar unha última batalla e intentar aguantar o que podas, e ir unha guerra de guerrillas. Que zona utilizas da Galiza? E todo eso, estes desfiladeiros, todos estes portos, e toda esa zona que sería aí. Que a mí ten máis lógica que, por exemplo, iso ao monte do Montaloia, ao lado do mar, onde xa non podes aguantar moito. E a ver, ya esta xente
unha cousa que fora suicidas e outra cousa que a idea era dar unha cousa que esta xente quixera dar a última batalla e outra cousa que querían dar probablemente unha batalla dese tipo guerrilla. E que probablemente se prolongou seguramente máis. Sabemos que os romanos manteñen 3 lexións hasta mediados do século, a lexión que se crea despois en Legio VII, León, obviamente, pero que anteriormente hai 2 ou 3 lexións sempre hasta prácticamente a época de Nerón, nesta zona toda, que cando se empeza a organizar a explotación das médulas, con esta población toda vencida. Evidentemente, os que pactaron seguramente non serían tan esclavizados nesas minas como os que non pactaron. Evidentemente, os que terían acceso... Entón, isto foi todo un proceso máis largo. Penso que aí, alén do que é unha derrota militar máis grande, tuvo que haber aí sublevacións e guerrillas. Sabemos mesmo que contra Nerón houve unha sublevación ainda no 57 a.C., 61 a.C., que se cita nunha epigrafía dos Asturias. O que tal, que é eso. Entón, dos cántabros, sabemos que incluso tamén hai unha historia que falan nunha destas crónicas romanas, que no 16 a última revolta é que os cántabros que foran feitos prisioneiros e non foran crucificados, pero claro, cántabro tamén é unha cousa que se pode referir a todos os montes que chegan aquí, o Courel, os Ancares, toda esta fonsagrada tamén é os últimas estribacións do Cantábrico, dos Pirineos. Subimos así, claro, que as guerras cantábricas non é que aquí todo o mundo barra para a casa con presentismo, como dis ti. Pero, primeiro, a Galicia, que falábamos, chega hasta o Douro. E as ulteriores partes poden ser moitas partes de aí. O Cantábrico todo chega até Coruña. Claro. É dicir, hasta estas estribacións casi todas que hai, claro. Falamos de todos estes montes. E normalmente os cronistas latinos, cando falan de montes e todo eso, ou noutras batallas que houve todo, falan dunha maneira bastante ampla. Tamén cando é o de Velo Gálico de César, fala de zonas que están na Bélxica. Claro. Fala de outros puntos, que é dicir, mete aí diferentes sitios, ou seja, outras campañas que fan Asia Menor, 3/4 do mesmo. Meten sitios que son de estados diferentes. Entón, aí a miña... Aí, basicamente, por todo este chade, os últimos, estas lendas, estes restos que quedaron na memoria oral popular, máis o que sería o que ten certa lógica militar, é sabendo que, precisamente, a zona brigantina con Xulio César é que toda esta zona de aquí pues, foi máis ou menos probablemente pacificada antes, pues, todo coincide, ou polo menos todo indica que se houve algunha batalla aquí, que non tengo que ser de acordo, o mellor non foi o Gran Medulio, pero se houve algunha batalla aquí, algunha resistencia que eu creo que houve final ou contemporánea cada dos cántabros, que probablemente hai un investigador que morreu xa, Eduardo Peralta Labrador, que falaba da zona das Loras, unha comarca que hai tamén moi penedía, moi arriscada entre a zona do Cantabria e a zona do norte de Burgos, claro que incluían os cántabros. Do Monte Vindio dos Astures, Monte Vindio en Celta, Vindos é un Monte Blanco. Calquer sitio destes picos de Europa ata a Fonsagrada nos podría valer nun inverno e que morreron de fame. Evidentemente, os romanos que farían? Pois probablemente eso, utilizar todas as zonas de Chao, tanto pola parte berciana, leonesa, todo o páramo leonés, todos os portos, seguramente Pajares, todos estes portos que hai alrededor de Asturias a León, mas, tenemos agora como autonomías comunidades autónomas así, tal, máis probablemente toda a parte desde o Sil ate o macizo central ourensán. Sabemos que Manzaneda atopouse un gran campamento tamén militar tamén desa época, do 20 e poucos antes de Cristo, máis o de Lugo, máis todos estes temporais, para ir cortando o acceso precisamente ás zonas máis chás, que onde esta xente, no pior dos casos, pois farían incursións para intentar coller algo de trigo. Se tú fas un cerco de fame, e se fas un cerco de lume, se fas unha operación, digamos, policial a gran escala de represión, tampouco moi diferente, mutatis mutantes, do que serían as campañas que utilizou o franquismo contra as guerrillas antifranquistas na mesma zona, ou esas mesmas zonas foron utilizadas contra Napoleón durante grandes batallas incluso os guerrilleiros. O propio general Soult utilizou Lugo en 1809 como o seu punto para as ofensivas que houve nos 6 meses que estuveron aquí, para as ofensivas contra Asturias e para as ofensivas cara ao sur da Galiza, porque claro, Lugo e toda a zona de arredores é, digamos, o punto central aquí na Galicia, e na Galiza tamén,
para a zona de arredores, é unha zona relativamente chá, está comunicada, co río máis, cos plantes máis importantes, ya está relativamente a unha distancia igual de Brigantium para recibir reforzos da ría, tirando para as Rías Baixas, despois se quere por esas vías que despois fixeron os romanos, precisamente a vía 19, quero dicir, todo coincide bastante que tú se queres utilizar parte da Galiza e a zona para acabar con estas resistencias, utilizarías estes campamentos que hai aquí, quero dizer, a xeoestrategia tampouco, e a xeopolítica nestas cousas, e o propio terreo, eu creo que tamén dá algunhas chaves interpretativas, algúns indicios. Só unha pequena información a maiores. A tesera encontrada en Celanova, do Escolerni, é do século II. Falo de memoria, 140 e tantos ou 140 e algo debe ser. Agora estou falando de memoria. E nesa tesera obrígase o Escolerni a baixar do castro ao val. Quer dizer, en cuando estaban no castro non estaban dominados. Cando están dominados teñen que baixar o val. Estamos falando do século II. Sí. Sabemos que precisamente aquí o castro de Formigueiros, na zona entre Samos, que é un castro tamén moi fortificado, que agora estuvemos recuperando, bueno, a miña zona de Sarre e tal, tamén ten unhas defensas e unhos fosos impresionantes, e tamén pola primeira metade do século... Todo coincide ca época de Tiberio, máis ou menos a época entre Tiberio e Nerón, e cando se empezan a baixalos todos. Sabemos que a tesera da hospitalidade que se atopa no Courel, onde precisamente os usarros e o sector dos guigurros teñen ese pacto baixo supervisión romana, é do 25 despois de Cristo, 22 despois de Cristo aproximadamente, o sea, case 50 anos despois de que fora esta batalla de que máis ou menos cadramos estas últimas ofensivas. Claro, ao mellor aí o que nos atopamos é precisamente aínda dos que falaba Augusto 40 anos antes no Edito do Bierzo, siguen negociando entre eles, non sei se me explico, porque o Edito do Bierzo o que fala é todos estes que se rebelaron pasan para os paumeobriguenses de servos, os paumeobriguenses son os que se encargan de manternos a nós aí, e sabemos despois todos, precisamente perto do Monte Cido, as últimas excavacións que se fixeron hai 2 anos, de toda esa zona alrededor do Monte Cido, o que se topou é un gran forte romano, despois, eles dicen romano, pero que non ten población local indígena antigamente. Restos de batalla. É que está na ruta precisamente que une a Ribeira Sacra a zona toda das médulas despois. E alén diso, tampouco nos olvidemos que hai unha cousa que facían os romanos moi bonita que se chamaba damnatio memoriae. Acabar ca memoria dos vencidos ou a memoria de que non lle gustaba. Esa aí faz unha masacre nesa zona toda arredores, que podría ser eso, entre as médulas, o Courel, unha gran campaña final de pacificación ou de control. Terles xos aí durante 50 anos aos pés, controlas toda esa zona, e aínda despois, pois eso, cando se ponga a explotar xa realmente as médulas para sacar todo aí a partir de mediados do século I, a Montefurado despois, sería máis na época xa de Traxano, pero leva xa ainda casi outros 50 anos desde as derrotas todo o Medulio empezar a estruturar todo eso e a fundar Lucos Augusti, todas estas estruturas arredores e todo, a fundar Astúrica, a intentar baixar a toda esa población dos castros, pois claro, aí nesa época toda, que non temos as datos que temos da conquista, aí tuvo que haber de todo. Pactos, negociacións, algunha revolta que non sabemos, e eso, unha estrategia de pacificación, pois, nunca mellor dito, pau e cenoura. Ya que eu creo que sí que máis ou menos hai certo indicio para poder inferir, non sei se me explico. Sí. Sin afirmar, porque además eu penso que Medulius é seguramente houve moitos máis. O tema do suicidio ritual na última batalla é unha cousa que está extendida en todo o mundo céltico. E non creo que supoño que aí habría de todo. Os sectores máis antirromanos pois darían a batalla hasta o final. Esa batalla podría ser pois de varios tipos, ou unha batalla guerrilleira, ou rendirse e pactar ata poder ter un pouco de marxe para volver a intentar algo, ou pelexar outro castro, porque isto tamén cada un faría un pouco as súas guerras dunha maneira medio confederada, pero dunha maneira tamén medio sin organización totalmente centralizada, contrario do xerto romano,
e outros probablemente farían, pois eso, unha especie de batalla ata que puderan negociar unhas condicións de autonomía dentro do novo poder imperial millor, etc. Sabemos que hai incluso que hai príncipes no século I alrededor de Lucus Augusti, príncipes galaicos, que se chaman así, que están aí alrededor de Lucus Augusti que a súa propia, un pouco vida propia. O culto aos deuses que hai aquí sigue hasta o século III ou incluso no facho de Denón hasta ben entrado o século IV. Entón, aquí hai moitos temas que, claro, non nos contaron nin interesou contalos. Evidentemente, eu que sí que penso tamén que hai outro factor aquí a maiores e xa remato. Precisamente, non creo que nin a Comunidade Autónoma de Castilla e León nin a Xunta de aquí lles interese excavar esa zona por só hai unha cousa de resistencia maior ou menor ao Imperio Romano, non sea que sea remover demasiados, nunca mellor dito, demasiados mortos que son incómodos. Ou como mellor non están tan mortos. Non sei se me explico. Explicaste, sí. Barbosa, déxame intervir aquí só para comentar aquí algunhas cousiñas. Só, Xaime, para completar o que dixe, que todo o que tú dixeste, teño agora preguntas para o Xaime e para o Mateus. Depois deixo-te a ti, Barbosa, para responder e tamén encamiñar algunhas mensaxes que nos van aparecendo. Hai uns anos tivemos a sorte de ter aquí en Lisboa ao arqueólogo Xurxo Ollán, que esteve aquí algúns anos, e eu perguntei-lle, tendo sido a súa formación inicial e a súa tese e así sobre os castros e sobre o mundo antigo, como é que agora se dedicaba á arqueoloxía contemporánea. Algúns de vos debedes coñecer. E ele faloume precisamente de que comezou a facerse preguntas cando encontrou tantos restos da guerrilla e da época así da Guerra Civil e depois mesmo tamén así da resistencia antifranquista. E entón a mí pareceme pronto, un exemplo máis do que nós vamos recollendo aquí nas xornadas de Pitões, como algúns espazos van ficando vivos pola función que ten, e era o que tú estabas a dizer, Xaime, non? Non se pode mudar a orografía así dun día para outro, e é normal que algúns espazos continúen a ter a mesma función e que nos acollamos a ese espazo con a mesma función. A outra cousa, falaste dun escritor, poeta, que eu teño na miña biblioteca desde hai, desde sempre, porque é un libro que herdei do meu pai, mas que eu tiña como poeta do exilio, da emigración, e agora vou descubrindo que ten moitas máis facetas, e ouvío na túa participación sobre o Medulio, que é o Antón Zapata García. E agora fui buscar o libro, que é este da Roseira da Soidade, que foi impreso na gráfica onde meu pai traballaba desde a súa adolescencia, como aprendiz. E realmente eu non tiña percibido, sempre me pareceu moito pondaliana esta poesía. Ele é bergantiñán, ele era nado originariamente en Laxe, así que ademais os da Sociedade Nacionalista Pondal, precisamente, Pondal, pois claro, todo este tema do ereísmo céltico, pois po tema independentista, pois claro, xa viña todo de aí. Sociedade Nacionalista Pondal, Irmandade Pondal. Este ano fanse precisamente os 100 anos do aparecemento de cando xa xurda a Fouce, o primeiro número do xornal A Fouce de xaneiro de 1926, coido que tamén sería unha cousa interesante este ano facer algo por ese centenario, porque é un xornal que foi moi importante po galeguismo político, para moitas cousas, incluso que tuvo a súa volta pois un sector moi importante da intelectualidade galega, como propio aquí, tanto na diáspora como aquí, na diáspora e aquí, e penso que por eso tamén, porque aquí moitas veces todos estes temas que salen fora do discurso canónico, do galeguismo oficial ou do entramado oficialista, sexa independentista, sexa reintegracionista, sexa escentista, sexa etcétera, pois todo isto
como de outro, interesa telo así, pois, nun plano máis secundario ou secundarizado. De fronteira, como tanto falamos esta mañá. Trago isto tamén porque désteme coa túa palestra outras chaves de leitura que da Roseira da Soidade e vou ir á procura de máis contextos de quen é que era, que outras cousas escreveu para encontrar outros contextos e outros cotextos tamén disto, porque realmente está cheia de referencias ao mundo celta e está cheio. Sí, totalmente. E eu pensei que era só así unha cousa así moito influencia pondaliana, mas vexo que há máis. E pronto, e iso, obrigada pola túa participación neste sentido, que me deste ideas e prometo para unhas próximas xornadas vou buscar e vamos buscar. Obrigadísimo agora. E se cadra pensamos unha cousa aquí en conxunto sobre a Fouce e sobre os cotextos deste libro. Quería transmitir ao Mateo tamén un comentario da Luisa Borges que, complementando o que antes te tiña preguntado sobre os caretos, e ela comenta aquí no chat do canal de YouTube que existen autores que asocian os caretos ás lupercais e máis remotamente ao deus Querunnos e a cultos de iniciación masculina, festas dos rapaces, festas dos caretos, ritos de pasaxe. E acrescenta tamén a un investigador, Luís Felipe Rodríguez Costa, que ten unha tese de mestrado acerca destas ligazóns. Pronto, isto. Pois agradezo moito esa referencia que non a coñecía. O tema dos caretos é moi suxestivo, non podemos buscar noutras figuras, nos atributos, falábase de Cernuno, sí, pois son líneas, pero que claro, partimos do que digo, non sempre son hipóteses dende unha moi diluída, son ecos, que é moi interesante, non por iso resta valor, pero hai que ir coa prudencia, que a prudencia necesaria. E si, é unha liña interesantísima buscar nas figuras do Entroido, como xa outros autores buscaron, Montañés, eu coñezo e tal, pois buscaron eses paralelismos, nos que a figura, pois neste caso do céntulo. Non coñecía esa referencia dese profesor, pois apunto moi no caderno e agradezo o comentario, claro que sí, e animo a que se investigue o cos caretos, que son fascinantes. Pronto, pois temos aquí, xa estamos organizando as xornadas do próximo ano, xa temos temas e participantes, non há problema. Eu quería, e depois xa me calo, sei con isto, eu tamén tomei nota de algunhas cousas que me interesan particularmente. Coñezo tamén aquí, máis perto de Lisboa, unha pequena vila no concello de Santarém, que ten tamén unha festa, agora non me lembro exactamente se o chaman Coca, non me lembro exactamente, mas é un dragón, mas aquí neste caso relacionado con Santa Marta, que, por tanto, é 29 de xullo, e así, e é a vila, eu coñezo, porque temos un amigo tamén da familia desta grande rede das xornadas, que é originario desta vila, que é Alcañóns en Santarém. O Samuel Pimenta, que xa me ten falado moitas veces, non? Desta Santa Marta. Santa Marta é unha figura tan asociada ao dragao, non, como pode ser Sansurso, non? É unha historia moi ligada de Santa Marta co dragao, a tarasca de darlle forma na icona e na mesma arte, a representación é das máis representadas. Moi interesante, sí. Pronto, pois é esta historia. Depois gostaba, pronto, tío pena, fica por outra vez así, algunhas últimas referencias que fixeste sobre a custodia. Aquí tamén, eu teño un amigo moito interesado aquí en todas estas simboloxías, mas ele é de outro povo, é un descendente de maias de Tuzla Gutiérrez Chiapas, que adora todas estas historias, e asistí a unha palestra que ele deu aquí en Lisboa, meu amigo, o Armando,
sobre heróis solares, non? E tamén todas estes santos tamén, e tamén algúns santos levados para o Novo Mundo, neste caso especificamente así para a Nova Hispania. Entón, ela presentoume un Santiago que non era matamouros, mas matador de indios, que é cualquier cousa así de fascinante. Pronto. Mas, por último, só ia facer referencia, tive moita pena, mas se podes dizer brevemente algunha cousa sobre Santa Brígida de Kildare, porque te vou dizer o seguinte, eu xa levo aquí 13 anos en Lisboa, nun bairro que é o Lumiar, na periferia da cidade de Lisboa, quase nos limites, e temos aquí nunha parroquia próxima, que é a parroquia de San Xoán Batista do Lumiar, unha reliquia de Santa Brígida, que foi comprada por Don Dinís. Portanto, iso... Polo rei Don Dinís? Foi unha reliquia que Don Dinís comprou a uns cabaleiros irlandeses cruzados que ían de camiño a Terra Santa e, como explicaba antes o pároco aquí do Lumiar, era como que levaba un cartón de crédito a andar con reliquias e entón foi esa maneira que eles tiveron de xuntar algún diñeiro máis tamén vendendo a reliquia a Don Dinís. Foi unha maneira que tiveron de financiar o resto da súa viaxe. Acontece que eles voltaran e están, os restos deles están aquí na igrexa de San Batista do Lumiar, que está, é unha igrexa que está xunto, non foi así parroquia, era unha igrexa do Pazo, porque está xunto a unha estrada, un camiño antigo, xa medieval, pouco depois da conquista de Lisboa, que como estaba antes dunha grande descida, pois foi onde os cabalos tiñan xa algunha dificultade para continuar camiño. O rei instalou así un pazo, unha residencia así un pouco de descanso e sobre todo de caza. Ten ali ao lado un grandísimo parque que é parque botánico, que se chama o Parque do Monteiro Mor. A estrada, ese camiño chamase a estrada do Paso do Lumiar e é fantástico. E as reliquias están ali, esas reliquias, dis? Está unha reliquia, até te vou dizer, é do cráneo. Ainda por cima tan céltico como iso, é o cráneo. E sábese qual é, penso que é a zona occipital así do cráneo de Santa Brígida, mas é Santa Brígida e Brígida de Kildare. E porque iso, hai cousas que están vivas ou están mortas. A questão é que esta reliquia, que está aquí desde o tempo de Don Dinís, moito vinculada tamén a esta rexión norte da cidade de Lisboa, que ten aquí, non moito longe daqui, está o mosteiro de Don Dinís, onde ele foi enterrado. Pois é unha reliquia que continúa a atraer tamén peregrinos irlandeses, que cando ven a Lisboa, turistas irlandeses pasan sempre por aquí. Mesmo festéxase o día de Santa Brígida, claro, a 1 de febreiro ou no domingo máis próximo. E que temos sempre, eu vou sempre que gosto, temos sempre a presenza da embaixadora de Irlanda e agora é unha embaixadora e así, é moito bonito. Estou tomando nota, estou aprendendo aquí nun minuto moitos detalles. Pronto, estou aquí sendo moito rápido porque tamén non quero ocupar máis tempo, mas é por darte tamén estas referencias. Recentemente hai uns... Olha, pois foi en 2022. O profesor Aires Nascimento, que está aquí, o profesor Aires Nascimento, que eu tamén coñeci e coñezo pessoalmente, porque traduciu tamén varias fontes medievais sobre a historia de Amaro. Traduciu o conto de Amaro e así, e ele traduciu tamén este anónimo, non é anónimo, que é escrito por este señor irlandés que pouco depois da morte de Santa Brígida escreveu este pequenísimo libro, é un libriño pequeniño,
sobre a vida de Santa Brígida e pronto, e do que é, en fin, absolutamente ela foi absolutamente real e así, mas é destas Sí, non, era coincidencias. famosísima, claro, está na altura de San Patricio, non? Patrona de Irlanda e todo o tema, hai moita literatura, non coñecía esa referencia, moi interesante, xa noto aquí. Pronto, Santa depois, Brígida en si mesma é unha palestra enorme, un congreso. Sí, sí, será un olha, congreso. pois tiramos aquí de outro, mas eu acho que posso falar en nome do todo de TS, non? Convídote Sí. a unha próxima edición. Agora, eu fico co teu contacto, teño todo o Sí. gosto en enviarte, por exemplo, isto de enviarte Wow. fotografías de aquí Por favor. das reliquias, Agradezo. e se vieres algunha vez a Lisboa, terei todo o gosto en levarte ali e para veres tamén onde Sí, o das está reliquias. Aparte que esa entronca reliquia. con outros temas que estou preparando de reliquias e tal, interésame, sí, moi interesante. Pronto, entón eu adoro todas estas historias de reliquias, pronto. Sí. Espalleime moito máis Oh, do que eu quería, mas era maravilloso. porque fiquei moito curiosa cando vi esa imaxe de Sí, Santa Brígida. estaba coa cruz, non? A cruz famosa de Santa Brígida, non? Que sabemos que se penduraba nas portas, xeito tamén a Potropai con Irlanda, facíase con juncos. Bueno, séguese a facer, parece que ali aínda hai a tradición de unha santa moi viva. Parece que non, pero unha santa moi viva. Aquí nesta parroquia Sí, continúan que a se facer as facendo en cruces. Irlanda, Sí, non? que se unen eses paus e todo eso, o día dela e todo, si é moi... É como aquí a maior ferradura ou un símbolo así parecido, pois ali teñen a cruz de Santa Brígida símbolo moi apotropaico nese senso. Sí, é moi común, é moi común. Pois por favor, Sí. isto está aquí. Pronto, dígovos, transmítevos tamén aquí outras mensaxes que há no chat e depois noutra palabra, sí. A Dulcineia Pinto que nos cumprimenta, obrigada Dulcineia, temos moitas saudades túas, e a Luisa Borges que nos agradece as comunicacións, desculpa aí, pois é verdade, sí, debe estar a comentar isto que eu estaba falando sobre Santa Brígida de Kildare, é a cabeza, sí, que está nun cofre na parede, o cofre é ben visível, sí, está ali, normalmente cando é a altura iso da festa de Santa Brígida, pois retiran o cofre de prata coa reliquia que está visível, retiran, poñen ali encima do altar e pronto, para ficar visível para toda a xente e moito particularmente para a xente da Irlanda que está presente, a comezar sempre pola embaixadora e a súa familia. E si, envía aquí tamén unha mensaxe alguén que non consigo identificar, que dis Arenoico, que dis que Peralta Labrador segue moi vivo e moito vivo, isto en referencia a este autor do que tu falaste, Xaime, Peralta Labrador, e pronto, non sei se Concha está presente e se ela quer falar, se non, entretanto, douta palabra, se. Sí. Se. Sí, escoito algo de rebumbio. Non sei se está a Concha por aí. Creo que o Arenoico non sei se será Marcial. É que non escoito ben, hai algún rebumbio agora, non sei. O Arenoico penso que é o Marcial. É Marcial, pois eu fico moi contento. Benvindo Marcial, estás por aí Marcial, hola. Non escoito ben, entón, a ver. Mas depois digo que ainda non dixen. Pero falai, non hai problema. Non, estaba a dar a palabra. Sí. Teño xa. Vale, non, eran dúas cousas. Primeiro, que tinha pensado ler eu da Luisa, pero xa o lixe tú xa está ben lido. Non pasou nada. Nada, únicamente un comentario que quería falar cando estaba falando Xaime,
mas calei para deixalo continuar a él, que era máis interesante o que comentaba el que o que podía dicer eu. Mas, de cualquier maneira, comento agora, no Monte Sido, no Courel, hai uns poucos anos, moi pouquiños anos, non hai 10, non sei se 10 ou 15 anos, foron achadas bolas de pedra de catapulta e foron encontradas caligas romanas coas tacholas, algunhas delas perdidas e espalladas por ali. Quer dizer, ali houve algo máis que palabras. E chamase Monte Sido. Xaime, non te ouvimos. Non, eu tamén é que hai bastante rebumbio agora, non sei se será tamén outra interferencia do... Vai tu saber, como isto anda todo aí e tal, nunca sabemos, pero bon, agora hai vides, non? Sí. Sí, pegadas de catapulta, rastros de asedios de catapulta, tamén en moitos destes campamentos estivais de marcha teñes atopado moitas destas que servían, estes pequenos cravos que servían para as sandalias, para as caligas dos, precisamente, calígula hai dos lexionarios, incluso, bueno, por algún resto de alguna pequena estrutura que servía para marcar, bueno, pues estes campamentos temporais, etc. E, bon, sí, todo coincide por aí, que está claro que entre toda esta zona, alrededor do que sería despois as médulas, e cando falamos das médulas, falamos dun complexo grandísimo, non é só o monte actual que hai aí no que vamos a ver aí despois de Vilafranca e eso. Eu creo que toda esa zona que se prestaba bastante, probablemente, desde a Serra do Rañadoiro, incluído o Cebreiro, incluído a parte de Ibias, os portos todos máis occidentais, a zona que tira o Bierzo, a parte máis mineira, todo o que hai alrededor do parte dos Ancares bercianos, máis seguramente o Courel, as estribacións alrededor de Quiroga, e as zonas todas estas alrededor do Valdeorras, eu creo que aí sí que houve bastante tema. Eu creo que todo eso vas atopando con demais indicios. O desa águia tamén hai moitos anos no Courel, que se atopou ademais perto do Pía Páxaro. Sabemos ademais que hai unha crónica romana, non, de que houbera unha unidade militar romana, que eso non é dunha lexión, esa águia é dunha unidade máis pequena, pero sabemos que chegou a mandar a Augusta Agripa aquí e destituiu os comandantes de algunha destas unidades romanas nesta zona aquí por fontes clásicas. Eso contou, creo que Dion Casio, nunha historia que ten de 200 anos despois da conquista, un destes grandes historiadores que teñen, escribían grego, pero bueno, pues conta deso, non? Que tuvo que mandar a Agripa porque isto se estaba poñendo temas, sobre todo en temas de guerrillas, en temas destos de emboscadas e eso, bastante complicado. É que tuvo que instituir ou degradar incluso algunha unidade militar destas por perder algunha águia. Entón, bueno, pois, quer decir, na mesma zona son demasiados indicios atopados, non? Entón, como mínimo, en criminalística dícese que algo empeza a haber algún indicio sólido. Non podemos ainda ter unha proba acusatoria contra o Imperio Romano aí, non podemos procesalo por xenocidio, nin pedirnos que ainda que nos devolva o ouro, pero, bueno, xa empeza a haber algún indicio, dicindo así un pouco con... Haberá que procurar o redor de 15.000 pasos que había ao redor do Medulio. Que 25 kilómetros, máis ou menos, en kilómetros romanas. Sí que se dice, bueno, conta aí do Courel, un dos investigadores que hai, Orlando Álvarez, do Courel, que na buraca das grallas e o carrozo da gralleira, que vai relativamente perto da zona do Cide, toda esa zona de aí, sí que parece que hai unha parte dese carronzo, bueno, eso que non é digamos que non é algo natural, é unha parte trazada. Non, bueno, algo tamén pode haber aí. Supoño que tamén volvo a decir, inminente, al mínimo inminente, hai outro factor ademais. O Sil, que pasa pola zona de Valdeorras, o de Bierzo, na antigüedade había xente que confundía co Miño. Incluso hai xeólogos que falan que, bueno, que realmente non se é o Miño afluente ou
Falamos o Ourouse e realmente. Sí, claro, todo eso aí xa sabemos que hai máis detalles, non? Quer dizer, para alén diso, mesmo do Miño, se entendemos por Lugo, a zona das estribacións dos Ancares, os primeiros pasos, ou as primeiras tal, ou a zona esta de Sarria, Láncara, que falo eu, sí, 25-30 kilómetros é o que ven habendo. É dicir, se entendemos, están estes campamentos, se entendemos o foso como un foso totalmente que cavaran por todos os sitios, ben, é un pouco máis complicado. Se entendemos o foso este como unha serie de campamentos aproveitando, pois eso, pechando os portos naturais que se dirixían cara a zona do Cebreiro, que se dirixían cara a zona de CRA, que se dirixían desde pola zona de Quiroga cara ao Courel, que se dirixían un pouco tamén pola rúa ou desde o Bierzo occidental, desde tal, se entendemos como que van pechando os camiños que dirixen aí ou os portos máis importantes e que van poñendo unha serie de garnicións pois alrededor de todas as zonas estas, empeza a ter algo máis de... Non sei se me explico. O fosfo, porque estamos falando que iso todo é unha cosa que fala Orosio, e que fala despois tamén Floro, pero Orosio, o cita con bastante máis datos, e todo eso, está falando xa no século V. Aunque é de galaico, aunque sabrá do que fa, tal. Quer decir, os cronistas que temos, basicamente, deso, son todos estes, pero o que máis perto temos, casi contemporáneo, o que máis temos contemporáneo, realmente é o dito do Bier, de Benvibre, que é o que se descubre despois. Que se descubre no século XXI a inicios, pero que realmente é do ano 15, más ou menos, datado antes de Cristo, é xa para organizar esta zona. E fala claramente de que aí hai povos rebeldes contra o Imperio Romano e povos colaboracionistas. Entón, de toda esta integración, eu penso que é onde podemos ir, non digo, volvo a dicir, non digo reconstruir toda esa historia, nin asegurado totalmente, pero ir sacando algún punto en claro, de que aí, bueno, pues aí houve... É unha enciclopedia, Jaime. Moi ben. Bueno, a ver, é curioso tamén como historiográficamente sempre sería interesante ese exercicio de como nos venden a Numancia e o Medulio nin rende do Medulio, non? Historiográficamente tamén é interesante o tratamento dese tema de mi tema. Ruínas de Numancia están musealizadas, pero volto a dicer, mas tampouco, mas se nos damos conta, é unha cousa que pasa tamén na Cantabria, pasa nas Asturias, quer decir, bueno, actuais, quer decir, si que hai festas de romanos contra eso, igual que aquí a festa da Limia do esquecemento, no Ar de Lucos podes te disfrazar de celta e pelear con romanos, pero fora do folclore, ou fora da festa, ou fora de tal, todo o que sea investigar e intentar reconstruir todo eso e ver o que tal, aí xa parece que sempre non sei, penso que é unha cousa que en xeral non hai moito... Sobre as guerras cantas, por menos o Eduardo Peralta Labrador en Cantabria sí que reconstruíra moitos deses asedios. E así que se teñen atopado tamén pola zona centro da Asturias, bueno, pola zona do que sería despois había Caricia, por todos estes generais romanos que estuvo aí, Caricio, e por toda esa zona do centro da Asturias, a Tarna, todos eses picos que houve aí, sí que se teñen atopado restos tamén de armas, de asedio, etc. Pero eu penso que aquí na Galiza, eu creo que investigando e dando, se deu atopado estes campamentos por restos de cousas de legionarios, se deu atopado por un outro punto destes como de asedio, etc., algo podría haber. Mas sei que tamén hai unha historia que contan aí no Courel, cando veu Fraga, nos anos 90, e a folgoso do Courel e todo, pois xa había un pouco ruxe, a historia esa desa lenda, non? Que sempre houve algo do Medulio e todo, e sei que creo que lle preguntaron de se podía dar algo aí para unhas investigacións alrededor deses castros que hai todos aí, e deso todo, e o tipo creo que lles contestou: no tengo tiempo para ensoñaciones de románticos, ni dinero. Pero para o Gallá sí que había. Pero bueno, evidentemente hai cousas que interesan máis que a outra. Non, eso é evidente. E a parte que eu penso que probablemente como o Medulio do que falamos está nunha zona agora mesmo partida, non a mesma Galiza, penso eu, pero nunca é mellor dito que falábamos antes,
toca o tema da Galicia irredenta, entón eu penso que xa se ten que meter dúas administracións. E as dúas, que son do mesmo partido, aunque non fora do mesmo partido, as dúas creo que ese tema non é un tema do que máis lles interese. No seu relato non é o que máis interesa agora mesmo. Quero dicer, o Medulia é un mito, Santiago Apóstolo e o Xacobeo é unha grandísima realidade que non se pode disputar porque parece que dá máis, que é máis interesante. Se fixo Europa, Galicia dá cartos para iso. Despois podemos investigar se chegou o Apóstolo nunha balsa de pedra ou se chegou no que foi, non? Pero estes temas todos como que é un pouco máis, nunca mellor dito, están nas periferias, están nas margens, nas fronteiras. Bom, pois trazendo aquí un pouco o consello que nos deu o Benoit para nunca desistirmos desta nosa marxen oceánica. Quería só, e tamén porque temos que ir fechando, xa pasamos un pouco do tempo que tiñamos así estipulado, mas a conversa está sendo, e o debate está sendo moito enriquecedor, só acrescentar un pouco unha questón ao que estades comentando. Da mesma maneira que o facto de, como estaba a dizer agora o Xaime, o facto de algúns destes territorios dos que estamos a falar ficaren do lado da Galiza irredenta, como por usar os termos dele, e entón saen do noso discurso, relembre-vos que non é por acaso que nós falamos que nós temos unha perspectiva que non faz unha fronteira nem no Miño, nem moito menos nos montes ali na do Xerés. E entón, que me estaba a lembrar, enquanto estabades a falar, así, estabades falando desas festas históricas e agora tamén con iso estaba recordando a palestra fantástica do Boluda, que con moito sentido do humor foi cuestionando, non? Moitos dos elementos simbólicos que nos están contando unha historia completamente mentirosa, non? Sobre o pasado, unha colonización do pasado brutal. Este ano en Braga, a nosa capital, non? De Brácara, pois este ano todas esas festas, a festa esa que fan sobre a Brácara Augusta, chamase, como é que até o fun buscar aquí, Brácara Romana antes de Augusto, iso, Brácara Augusta antes de Roma. Vai comezar un ciclo, estou a ler agora aquí do Correio do Miño, Braga Romana antes de Augusto é o mote para a 22ª Braga Romana, edición que marca o inicio do ciclo Brácara Augusta antes de Roma, que continuará até 2029, en que cada ano vai ser aprofundado un momento específico da historia da cidade. Digo porque estabas agora comentando, Xaime, non teño tempo para historias románticas e estamos constantemente a digerir estas historias que non se corresponden coa verdade e que van perpetuando unha visión completamente colonialista sobre nós mesmos. O sea, antes de Augusto, Brácara antes de Augusto, ou sea, sí que pudo haber algún pacto con romanos da época de Decimolfinio Bruto e todo eso, e probablemente esa zona xa estuvera algo máis pacificada, pero de aí a dicer que casi Braga xa era Augusto, só lo veo aí prácticamente puñer o nome, a ver, estamos falando con calquera persona que se mova por Briteiros, que se mova por todas as nosas ciutáneas que hai alrededor de aí, pois home, podemos dicir a pesar de Augusto, Brácara a pesar de Augusto, teria que ser. Esa tomo, Brácara a pesar de Augusto. Barbosa, comenta. Sí, digo que a política ten por costume entrar en campos que non lle corresponden. E moito menos sen asesoría niñunha, sen asesorías. Mesmo está vendo hai uns anos a Braga Sueva, tamén, como falamos antes, é puro folclore. Non é nada en absoluto do que tiñamos comentado en tempos, cando íamos ali.
que era que teñen un monte onde están restos dun Palacio Real suevo, que iso é dunha importancia fundamental e brutal. En Toledo, se teñen a Casa Real dos visigodos, penso que lle puñen ali o centro ónfalon do mundo, e nós, os galaicos, en xeral, temos en Braga os restos do que pode ser o Palacio Real da familia sueva, e sigue enterrado, sigue con terra por cima. E claro, montamos a Braga Sueva, e a Braga Sueva é uns chiringuitos ali para tomar uns copos, festa, tres que van vestidos con capas, e folclore puro. É o que falamos. Temos que, solamente aí, eu cando estuve en este mes de febreiro, estuve no Porto, de 3 ou 4 días, claro, eu andive buscando, fui preguntar a toda a cosa que hai de arqueólogos por alá, e o propio Museo Militar do Porto, sobre a Batalla do Douro. Sobre ese tema, nada, me teñen un Museo Militar do Porto, e todo o que queiras das revolucións liberais, o cerco e eso, e todo o que queiras de parafernalia medieval, se todo o que ven a partir da Xubarrota, entra dentro do relato. Anteriormente, ese é o problema. É pois que creo que en Portugal hai o tema de Viriatos, os gitanos, e o tema destas guerras galaicas, tamén, é que decir, na memoria dos dous imperios ibéricos, digamos que a Galaecia e toda esta cousa, o celtismo e todo isto fora do folclórico é sempre unha cousa incómoda. Sobre todo as súas resistencias e as súas proezas antiimperiais, máis. É o que creo que pasa moito aquí tamén. É algo que, polo que sea, nun sitio e no outro, toca moito o que dixen antes, toca cadáveres que non están totalmente sepultados. Non están. Non están. Se concordas, vamos fechando, que xa estamos ultrapasando o tempo. Agora poderíamos continuar a falar moito tempo. Realmente eu agradezo-vos imenso, en nome do DTS, en nome da Academia, tamén vos transmito os parabéns de algunhas persoas da Academia, o Martiño, do Xico, especialmente do Martiño Montero Santalla, que nos deixou aquí unha mensaxe que deu os parabéns polas palestras desta tarde, que esteve a asistir e que gostou moito. Temos tema e temos continuidade para o próximo ano, onde for, oxalá sexan pitões, mas onde for, habémonos de encontrar. Este ano as xornadas foron así, queríamos manter a continuidade, penso que o noso objetivo está cumprido e na próxima de mantermos a continuidade mantivemos con unhas palestras de un alto nivel. De mañá, pois, con unha homenaxe moito merecida ás persoas que xa nos foron deixando marca e que agora nos ollan desde alén, como diz o Xoán, e vos que nos trouxestes xa moitos temas para o próximo ano ou para os próximos anos. Nós tamén, como a Brácara romana, disculpai con o meu gato, como a Brácara romana, pois vamos iniciar un novo ciclo, como for iniciamos un novo ciclo. Entón, pois iso, douvos o noso agradecimento enorme da parte do DTS e da parte da Academia non só por nos axudardes a manter a continuidade das xornadas con a edición deste ano online, mas tamén, sobre todo, pola cualidade das vosas intervencións. E pronto, se queres dizer algunha cousa máis antes de fecharmos? Eu quero dizer unha cousa, sí, que me estaba a esquecer, mas se queres, dis. Non, digo que, nada, pois agradecer a todos os intervenientes, os palestrantes, a organización, e até o ano que ven. E o ano que ven veremos como podemos organizar. Vai haber xornadas, ou algo máis, ou algo menos, non sei, pero vai haber algo. Entón, vámonos encargar o DTS de que sexa así. É unha cousa que xa ten 15 anos e non vamos deixar morrer. Así que a cousa tira para diante. Como dixen ao principio, somos bravos, somos poderosos. Como mínimo 15 anos
máis multiplicados por algo máis. E medulianos non, porque os de Medulio perderon, así que non vamos gañar. Bueno, pero moitas veces perdendo gañas e gañando perdes. Non, mas desta vez non. Desta vez gañaremos. Por goleada ou insistimos. Exactamente, hasta a prórroga, polo menos vamos seguir. Ai, sí, e se hai penaltis tamén, e vamos gañar. A penaltis tamén. Isto, as persoas que trataron co profesor Rodríguez Lapa, Manuel Rodríguez Lapa, dicen que el dicía en relación aos galegos que éramos uns teimosos. E eu penso que iso é que nos vai montando aquí. Claro, podedes dizer así en bonito, non? Que somos bravas e así, mas tamén somos bastante teimosas. E iso. Falta un agradecimento enorme á persoa que está na sombra, mas que posibilitou que toda a parte técnica, toda a infraestructura técnica funcionase durante todo o día, que é o Vítor Garavana, que é un do círculo íntimo aquí da familia de Pitões das xornadas. Obrigadísima, Vítor, obrigadísima. Estás aí na sombra aquí segurando as pontas e toda a parte técnica e que nos deste esta infraestructura. Obrigadísima. Depois quería deixar un convite / pedido, que é nós tentamos ir gañando aquí, bom, enfim, tentamos sempre publicar, estamos un pouco atrasados, mas polo menos dos 6 primeiros encontros xa publicamos 2 volumes, non? De actas das xornadas. Estamos preparando o 3º volume, xa estamos moito atrasados, xa fomos xuntando moitas xornadas, mas prometemos que daremos isto ao lume, e isto tamén era para pedirvos, por favor, que organizardes as vosas palestras, os vosos apuntamentos para, cando for posible, pois iso, facernos chegar. Xa sei porque o gato me está chateando tanto, é que encontrou un brinquedo, un xoguete aquí. Entón, iso, facédenos, para alén diso, un pedido así máis inmediato, que é, nós podemos facer unhas crónicas, podemos escrever sobre as xornadas, mas gostamos moito de receber as vosas visóns das xornadas, porque aprendemos moito sobre as xornadas coas visóns que nos dan os convidados, os palestrantes, o público, e entón, quen tiver vontade de escrever, nin que sexa un texto moito pequeniño sobre o que se pasou hoxe aquí, nós agradecemos imenso, non é ese? Agradeceríamos imenso, porque cuantas máis visóns recollermos das xornadas, tamén máis vamos aprendendo sobre o camiño que nós estamos a facer, que é en fin, que é un camiño aquí colectivo e que, por tanto, todas as visóns son moito benvindas. Entón, se non há máis nada, Barbosa, agradezo, pois, iso, en nome do DTS, en nome da Academia, en nome da Irmandade Druídica Galaica, en fin, en nome de todos os que... Da Saga tamén. Os que, da Saga, claro, e tamén iso de todos os que... A Liga Céltica Galaica tamén, que nós tivemos tamén, eu tamén ando por aí aínda. Pronto, en fin, de toda a xente, de toda aquí, agradezo que a familia está viva, está presente, algúns veñen, mas o importante é isto que nós vamos facendo, que é marcando continuidade. Mateo, espero aquí tua visita en Lisboa. E todos os que xa pensastes e as que pensastes, así, claro, obviamente, a PRO, que estamos aquí, a PRO Academia, aquí o brazo activista da Academia e a Comisión Temática,
de promoción e difusión da lingua portuguesa que tamén nos dá este apoio todos os anos, pois iso, agradecer a vosa participación. Daqui a un ano vémonos, esperemos vernos noutra ocasión tamén. Aquí ainda nos ficou algunha visita por aí o ano pasado por facer. Eu ainda vou pensar aquí nalgúns locais tamén aquí en Lisboa, se algunha vez queredes vir, porque xa vamos xuntando sitios, xa temos Santo Amaro e xa temos aquí Santa Brígida, e por que non o mosteiro de Don Dinís en Odivelas, que agora acaba de ser restaurado ainda por cima, finalmente. Eu dou aulas ali perto, e así. E entón, olhen, até daqui a un ano, daqui faz un ano, e daqui a lá, pois, moitas veces. Obrigada a todos vós que estáis aquí presentes e que vos estou a ver, e obrigada a todo o público que nos foi acompañando durante o día, de mañá ou de tarde. Até para o ano. E obrigada, Vítor. Obrigada. Parabéns, obrigado. Obrigadas nós. Obrigado. Muito obrigado. Obrigados. Obrigados.